Vale, y con dar una vez solamente Sí, se va una, una. clic. Clic. ¿Puedo Ahora, probar? ahora sí, ¿cómo? Espera que te lo... No. ¿Y qué vas a ver en la pantalla? Seguro, ¿no? ¿Tú lo vas a ver aquí? Eso, vale. Ya está. ¿Sí? Perfecto.
Ola, boas tardes a todos e todas os presentes hoxe no Concello de Lalín. Benvidos á segunda xornada de Lalín Talento. Eu quero dar a palabra en primeiro momento a Abelino Souto, concelleiro de Medio Rural, que vai facer un discurso de apertura. Abelino, por favor. Bueno, moi boas tardes a todos. Pois para min é un placer dar a benvida tanto a todos os ponentes que hoxe nos vades a deleitar cas vosas historias, como os asistentes, como a xente que temos pois seguíndonos desde internet, que están agora pois en directo desde a canle do Concello de Lalín. Para nós, pois, foi unha idea que surxiu desde un primeiro momento a través da estrategia DUSI, poder facer estas xornadas de talento. Hoxe estamos na segunda xornada que, pois, digamos, abran un pouco máis o meu ámbito, que é o do mundo rural, poñer en valor aquelas historias de mulleres e de homes pois que emprenden e que lle dan vida ao noso rural, que crean a súa historia e en moitos casos pois a súa vida empresarial e tamén a súa vida familiar, que vai moi ligada pois ao que ten que ver co mundo rural. Hoxe escoitaremos aquí pois a historia de Olga Rivas, da Fundación Roberto Rivas, a Elena Ferro de Ferro, que é coñecida creo que por todo o mundo, a Marta e a Chusa que de Monterroso, que teñen unha explotación de vacas de leite que a verdade é que eu coñezo desde xa fai tempo e sí que as teño seguidas e será un placer pois escoitar despois a súa historia. A Juan, psicólogo con Mugadi, logo escoitaremos tamén pois a Xavi Paz, que, bueno, pois vadesme permitir tamén que lle fago un saúdo especial porque estudiamos xuntos e, pois, como amigo que podo decir, pois tamén é un placer que hoxe este aquí e que ademais ten moito que contar do que é o emprendemento e de mandarse unha aventura no rural e do que é traballar con vacas e demais. E logo, por suposto, pois teremos os anfitrións da casa, a Javier, de Pazo de Anzuxao, e a Noelia, que, por suposto, pois para nós son unha referencia do que é pois crear unha empresa ligada ao mundo rural, como é darlle valor ao noso principal produto de Galicia e máis en Lalín, que cabe recordar que somos o concello con máis vacas de Galicia, e como pois conseguiron transformar un produto tan valorado en Galicia e que a tantas familias lle deu vida no noso rural, e como transforman nunha excelente calidade e cada día pois reciben premios alá por donde van por eses magníficos produtos. Eu, pola miña parte, pois nada máis, espero que disfrutedes desta xornada, que estou seguro que sí, e xa vos deixo pois con estas magníficas historias sobre o rural e que nos sirvan pois a todo o mundo que está a escoitar e que está a seguir pois como se pode emprender no rural, que ademais eu creo que sempre que se fala do reto demográfico e de que a xente se ten que quedar nas aldeas, pois eu creo que é fundamental que iso vai aparexado a un proxecto de vida, a un proxecto de traballo e a un proxecto que lle dé valor ao rural, co cal pois que nos sirvan de guía as historias que hoxe vamos a escoitar. Pola miña parte, pois nada máis e moitísimas grazas a todos. Pois, como primeira intervención, vamos a invitar a subir a Olga Rivas, da Fundación Roberto Rivas, que nos poderá contar que fai todo o traballo que fai esta fundación. Que fai fallar. Aquí. Por aquí. Gracias. Bueno. Bueno, pues buenas tardes. Buenas tardes a todos e a todas os que hoxe dedicades a tarde tan boa que temos de outono a estar aquí e tamén os que nos escoitan dende casa. Para min é un placer e un gusto poder compartir esta xornada que trata de empoderamento rural con todos vos que os dedicades a desenvolver proxectos e negocios que poñen en valor
a comarca do Deza e a terra. E tamén quero agradecer ao Concello de Lalín, Avelino, pois que teña en conta a Fundación para poder contar o que facemos ou que pretendemos facer, tamén en apoio en apoio aos emprendedores e en apoio ás iniciativas que poden surdir de aquí. Pois, como estamos casi en familia, pois a nosa tamén é unha historia casi de familia tamén, porque, a ver, isto vai moi deprisa, a ver, aí, salta 2, aí, salto 2, creo que es aí, vale. Sí, podo mirar, pero non podo ver. É difícil. Bueno, pois, a nosa é unha fundación privada, independiente e sen ánimo de lucro, que xurde da iniciativa dunha persoa, do seu fundador, que é Roberto José Rivas Martínez, e que, aínda que parezca unha iniciativa moi persoalista, non é tanto porque poñe o nome do seu pai, non é o seu, é do seu pai en honra del, quere dedicar esta fundación a apoiar o desenvolvemento económico e social de Galicia. Esa é a súa misión principal, a súa motivación para poner en marcha esta entidade e para traballar polo ben común. Isto é a súa iniciativa, constitúe esta fundación en 2011, a constitúe aquí en Galicia, na Xunta de Galicia, con ámbito galego, pero o último ano ampliamos ese ámbito nacional, aínda que a nosa actividade desenvolvémola, sobre todo aquí, empezando e iniciándose na comarca do Deza. Digo que non é unha iniciativa tan personalista porque, aínda que sexa unha persoa que a propone, a que promove, somos moi conscientes de que non se pode facer nada solo e contamos coas iniciativas que xa están no territorio iniciadas, estables, e tamén as que queren empezar de novo. A nosa misión é promover o desenvolvemento das comunidades, sendo inclusivo cas persoas, con todas as persoas, e tendo respeto polo contorno, polo medio ambiente. Isto facemos a través de poner de impulsar e de apoiar as iniciativas de emprendemento social, innovador e dende o territorio para o territorio, e son esas iniciativas as que buscamos e as que queremos impulsar. Esa é a nosa misión. A visión que temos é intentar construir entre todos comunidades cohesionadas, comunidades que sean fortes, que poñan en valor as súas raíces, pero tamén que estén abertas o mundo, a innovación. Esa é unha visión que queremos que sexa compartida. Como as nosas raíces, as raíces da Fundación e da familia, pois están no Trasdeza, concretamente en Sestelo. Pois collimos a sobreira de Seador como símbolo da nosa orixen. Empregámola moitas veces para tamén non solamente ser unha iniciativa única, sino que tamén moitas veces regalamos aos que participan nas nosas propostas e actividades unhos esquejes, unhas estacas da sobreira de Seador. Esas son as sobreiras que regalamos moitas veces. A sobreira de Seador non está soa, está en un territorio, está nunha zona cercana a Sestelo, na comarca da Deza. Ese territorio, como veis, parece un traballo de patchwork, feito por moitas mans, e forma parte dunha paisaxe que non solamente o territorio está conformado por esa paisaxe de moito tempo, de moito traballo, que ten que ver con moitas persoas que o conformaron, pero tamén co patrimonio que hai en ese territorio, que é o que queremos poñer en valor.
Neste punto, falando de mans e mans femeninas e colectivas, traballo colectivo, pois quería tamén facer un paréntesis para falar das mulleres do rural, non? Aquí estamos algunhas, moitas de vos, tamén homes, pero moitas mulleres que, sendo a víspera do Día Internacional da Muller Rural, pois parecíame importante terlo en conta, non? Mulleres de moitas xeraciones, de moitas idades, mulleres mozas ou maiores, tamén nenas, sobre todo nenas, non? Para as que temos que xerar oportunidades para o futuro, non? Nenas que te podan decidir quedarse e poder facer a súa vida no seu sitio, non? Mulleres que cosen e que tecen, pero tamén mulleres que se suben ao tractor, mulleres que coidan dos animais e da agricultura, pero tamén enxeñeiras ou veterinarias ou educadoras, mulleres que coidan, non? Todas elas pois, teñen que tamén ter apoios e ter recursos para que os seus proxectos vayan adiante. Bueno, esa misión da Fundación trata de dar resposta a un reto, que é o que comentaba antes Abelino, que é o reto de despoboamento do mundo rural. Tratamos de dar resposta cas nosas propostas, pero non solamente partindo de acciones e de actividades moi locales, moi concretas, non? Por iso tamén pensamos que a comarca é unha unidade perfecta para poder actuar, para poder impulsar o emprendemento, pero que esa actividade local poda ter conexión con unha visión máis global que para nosotros pues, ten todo o sentido conectala coa Xenda 2030 e cos obxectivos de desenvolvemento sostible. En concreto, con dous. Un é o 8, que é a promoción do traballo decente e da promoción económica, o crecemento económico, e, pola outra banda, o 10, que ten que ver coa reducción das desigualdades. Esas dous obxectivos de desenvolvemento sustentable teñen que ver con esas dous facetas da Fundación. Por unha parte, o desenvolvemento económico, pero, por outra banda, tamén esa parte social que queremos ter moi en conta, non? Por iso falamos de emprendemento social en concreto. Comenzamos, o noso ámbito é o autonómico, é en toda Galicia, pero comenzamos con unha proposta moi directamente ligada a esta comarca, a comarca do Deza, as colindantes, a 8 concretamente do interior de Galicia, que pensamos que teñen necesidades e características específicas e diferenciales das comarcas da costa e tamén diferenciales das comarcas máis de montaña, de Lugo e de Ourense. Entonces, a primeira proposta a diriximos a comarca do Deza, a comarca de O Carballiño, de Chantada de Ulloa, de Melide de Arzúa e Terras de Compostela. Empezamos a tecer a nosa rede, empezamos a ponernos en funcionamento xusto cando empezou a pandemia, co cal paramos e repensamos un pouco todo e cando pudimos movernos en maio do ano pasado empezamos a tecer a nosa rede entrevistándonos ca xente que coñecía as comarcas, empezando a escoitar o que pensaban eles que xa estaba feito, eran fortes en elo, e que outras cousas había que desenvolver máis, había que apoiar máis. E moi aterrizados en cada unha das comarcas. Por iso, nosotros marcamos unhas liñas estratégicas, 3 en concreto iniciales, unha que chamamos de Creces, programa Creces ou liña Creces, que vai dirixida a educar a esta cultura do emprendemento e o compromiso co territorio dende idades escolares. Concretamente, interesanos moito traballar en niveles de FP, en niveles de bacharelato e tamén de secundaria, porque pensamos que esa actitude de compromiso ten que partir das idades máis tempranas, e de empezar a falar, como fan en estas xornadas, que agradezo a organización, tanto a imaxen que xenerou positiva e colorida e diferente, como o discurso sobre o rural ten que ser en positivo, ten que ser de valorización e ten que ser que apeteza e que sexa abrir oportunidades e falar de expectativas e non o contrario. Entón, en esas edades estamos a diseñar algunhas actividades que empecemos a falar por aí.
Despois o programa CREAS, que son actividades que van dirixidas aos xóvenes, ponemos aí 18 e 25, pero, bueno, xóvenes de maneira amplia, que, bueno, cando xa fan os seus estudios e teñen que tomar decisións sobre onde empezar coas súas vidas profesionais e vitais, pois podan pensar que tamén hai oportunidades e que poden encontrar recursos e apoios para poder empezar coas súas vidas no seu lugar, non? E outra terceira liña que chamamos de Construyes, que ten que ver co apoio que prestamos esas iniciativas a máis de proxectos emprendedores e que foi, curiosamente, por onde comenzamos o ano pasado, non? Aí foi onde fixemos a primeira convocatoria dirixida a emprendedores e emprendedoras que quixeran poner en marcha unha idea de negocio en zonas rurales, concretamente en esas 8 comarcas que falamos antes. Bueno, estou moi sensible. E hai unha cuarta liña estratégica que empezamos o ano pasado e que chamámoslle Dinamizas e que ten que ver con propostas relacionadas coa arte, coa cultura, con o ocio de calidade, porque pensamos que outra pata importante para que a xente se quede no rural é que teña oportunidades de enriquecerse de outros xeitos, non? Entón, bueno, por aí tamén o ano que ven temos programadas algunhas actividades que van en esa línea. Sinto. A ver. Bueno, se os sinto, isto vai... Bueno, neste punto podemos preguntar que emprender, non? Emprender, pois sempre plantexarse, empezar algo difícil, teóricamente algo complexo, que exixe un esforzo, un traballo de planificación e tamén de insistencia, de perseverancia, e que é algo de envergadura, non? Para emprender pensamos que hai que saber o que se quere emprender, que hai que coñecer do sector, da actividade, do que se ten entre manos, e tamén hai que querer, hai que tener unha paixón polo que se fai, e hai que desexar realmente ese proxecto. E tamén pensamos que hai que tomar unha decisión decidida, unha decisión coherente e non solamente puntual, sino que tamén hai que perseverar nesa decisión, porque as cousas non se fai dun día para outro, hai que manter esa decisión, esa paixón, e tamén coñecer cada vez máis o que quere uno facer. Por iso pensamos que para emprender fai falla o talento, como aquí falamos, pero tamén fai falla compromiso mantido no tempo. Compromiso do que emprende e tamén compromiso dos que apoian os emprendemento, tanto dende as administraciones públicas como das entidades privadas, como pode ser a Fundación, que pon a súa disposición recursos, apoio, acompañamento, ese tipo de labor que es tan importante para o que emprende, porque o emprendedor tamén, como as iniciativas privadas como a nosa ou as iniciativas públicas como as administracións, pensamos que non poden ser en solitario, teñen que ser colectivas, teñen que ser colaborativas, e o emprendedor é un traballo moi individual, pero pensamos que esos emprendedores e emprendedoras teñen que estar en rede, teñen que estar acompañados e sentirse respaldados por outros tamén, non? E o emprendemento social, ese aspecto diferenciador do emprendemento social, pensamos que é algo distinto porque o que ten como obxectivo o emprendedor social é querer tener como obxectivo el responder, el solucionar un reto ou unha problemática social ou medioambiental. Entón, o emprendemento social responde a unha necesidade, ten que responder a unha necesidade do territorio, e por iso ten esa connotación añadida. E, bueno, para saber as necesidades que hai en cada comarca, o punto de partida que nos traballamos é precisamente ese análisis, ese diagnóstico das necesidades e dos retos de cada territorio, de cada comarca.
Entón, o que xa fixemos o ano pasado cando puxemos en marcha a convocatoria primeira de RR do territorio, pois o que fixemos primeiro foi un análisis, aínda que fose moi somero, moi inicial, das comarcas ás que nos dirixíamos. Este ano estamos facendo unha segunda volta de estudio, de entrevistas. Ese coñecemento non pode ser solamente teórico, que podamos ponernos a ver datos, senón que pretendemos, o que facemos é facelo participativo, contando cos axentes que se están en esa comarca traballando, e escoitar o que xa está feito, o que xa eles pensan que está suficientemente cubierto, e escoitando tamén as necesidades non cubiertas desa comarca. Entonces, ese é o punto de partida noso, ese análisis de cada comarca, e a partir de aí buscamos proxectos que respondan a esas necesidades. Intentamos seleccionar proxectos que teñan que ver con esas necesidades do territorio, porque pensamos que así tamén serán máis sostenibles no tempo. Vale. Bueno, pues esa es a parte de estrategia. Uy, de verdad, lo siento. Bueno, pues esa es la parte de estrategia que chamamos do territorio, porque somos do territorio e facemos territorio, un pouco xogando co do en inglés e en galego. Pensamos que xuntos podemos tecer esa forma de construir territorio. Estamos agora, en este momento, facendo ese traballo pois, con varios focus group, invitando a xente tanto dos GDRs como en caso de Ourense do INORDE, dos grupos de desenvolvemento rural, das diputaciones, dos viveiros de empresas, para poder escoitar un pouco esas necesidades que eles poden identificar. Vale. E despois dese coñecemento profundo do territorio, pois o que facemos é un apoio integral ao emprendemento. En principio, en este momento, temos esas 4 liñas de apoio integral ao emprendemento. Por unha parte, a parte de incubación e de formación a emprendedores e emprendedoras con RR do territorio, que estamos preparando a segunda edición para este ano que ven, e que pretendemos que sexa unha incubación, un tempo de inmersión grupal, en un grupo pequeno pero moi intenso, onde promovemos tamén as relaciones entre emprendedores en actividades e sectores distintos, pero que moitas veces resultan ser complementarios e axúdanse uns a outros, e sobre todo sirve para tecer relacións e que non se sintan sós no momento de emprender. Da primeira edición de RR do Territorio, pois xurdiu unha comunidade incipiente de emprendedores, que temos xa en torno a 25 emprendedores en diferentes puntos, e que moitos deles empezan a colaborar, empezan a contar de maneira complementaria con os proxectos de uns para os outros. Despois, a segunda proposta que temos en marcha é RR de Mentoring, que é unha actividade xa individual, no grupal, a demanda e online. Bueno, poden incorporarse, poden solicitala cando precisen. Temos un equipo de mentores especializados, e o que facemos é ter unha persoa de referencia durante todo o tempo que dura o programa de mentoring, e se temos que ter algunha orientación especializada máis, pois contamos con persoas máis concretas para cada sector. Unha terceira liña se dirixiría a proporcionar recursos e tamén unha liña de financiación ou de búsqueda de financiación e de axudas económicas para ponerse para lanzarse al emprendimiento. Y la cuarta línea sería esa línea de generación y de promoción del networking y de la relación entre emprendedores. Vale, os nosos programas son esos dous que os comentei, o RR do Territorio e R de Mentoring. Aí atrás tenéis, para quen poda estar interesado, información máis concreta de como poder participar nela. Tamén hai unha
páxina web rrdoterritorio.com que tamén temos toda a información aí colgada e tamén os proxectos que participaron na primeira edición. Para o programa de mentoring, pois, cando que irades nos contactos que temos ao final, pois podedes tamén solicitalo, non? Outra forma de colaborar, sobre todo con colectivos en riesgo de vulnerabilidade, son as colaboracións que temos con entidades concretas, como, por exemplo, Vives Emprende, que pon en marcha a Fundación Acción contra el Hambre. Temos un convenio de colaboración firmado con eles e participamos durante este ano e o ano que ven tamén pois en ese programa de promoción de emprendemento en colectivos, concretamente persoas que están en desempleo. E hasta o momento apoiamos en ese programa en torno a 40 proxectos. Ca Diputación de Pontevedra tamén hai unha liña de colaboración que xa é o segundo ano consecutivo, o que estamos apoiando o programa de impulso de emprendemento rural que teña a Diputación a través dos seus viveiros de empresa, concretamente do viveiro de Lalín tamén aquí. E depois, bueno, tenemos outras líneas de colaboración con a universidade a través del máster de enerxías renovables, cambio climático, e tamén nos adherimos al GDR de Pontevedra Norte. Bueno, esta es la labor que estamos ahora mismo desenvolvendo. Ao final, o que teño que decir é que se alguén está interesado en alguno dos programas, non dubidedes en chamarnos, en ponerse en contacto con nós. E gracias pola atención. Moitas gracias, Olga. Vamos a pasar á seguinte intervención. Invito a subir a Elena Ferro de eFerro para que poda facer a seguinte intervención. Moitas grazas. Ola, boa tarde a todos. Vou vos explicar un pouquiño a trayectoria do noso taller. Ides ver as fotos aí tamén e diredes, para que trae este armatoste? Pero sin el non sei falar, verdad? Marta sabe o ben que sin isto eu non podo falar en público. Cando vou por aí ao mellor dar algunha charla, algún colexio ou así, aos nenos gustalle moito tamén ver as fotos así, máis que na pantalla. E para min é moito máis fácil falar tamén así en público. Pois, bueno, vou vos contar un pouquiño así a historia do noso taller. Este que vedes aquí na foto é meu avó, chamábase Perfecto Ferro. Eu non o conocín porque el naceu no ano 1900 e faleceu no 68. Eu nacín no 75, entonces pois xa non tiven a sorte de coñecelo, non? No ano 1915 aprendeu o oficio de zoqueiro e aprendeuno en Pazos, unha aldea cerca de Merza. Pazos pertence ao concello de Silleda, pero está moi cerquiña de Merza, e ali había un zoqueiro e foi aprender con el. Iban polas casas de cerca, das aldeas de cerca, arreglando os zocos da xente, non? Dos labreos e das labregas, en vez de non só ir ás feiras, senón que durante a semana iban
polos lugares de cerca arreglándolle as madeiras, non? Cambiándolle as madeiras os zocos. Bueno, así foi como empezou no oficio, despois emigrou, estivo 8 anos en Cuba, marchou no ano 25, despois ao volver xa formou a súa familia e sigueu traballando cos zocos. Alá, bueno, en Cuba estaban a 100 anos máis adiante do que se estaba aquí en ese momento, non? Para él, pois, bueno, foi unha experiencia, pois, supoño que asombrosa, non? Porque cambiar do ano 1925 aquí e ir a Cuba, creo que agora non podemos ir a ningún sitio que se vexa esa diferencia, non? Que puido ver el nese momento. E claro, cando volveu, pois, polo que contaba miña tía Agripina e meu pai, pois falaba de cousas que aquí que tardaron anos e anos en verse, non? Bueno, os zocos que facía el, pois eran os que todos coñecemos máis ou menos, non? Que dos que estamos aquí todos sabemos o que son os zocos. E antes, as pezas de coiro, que era o máis difícil de conseguir, pois había que aproveitalas moitísimo, non? Entonces, gastábanse as madeiras, para que fosen unhos bons zocos, tiñan que durar un inverno inteiro, xa que era o único calzado que se poñía, desde a mañán hasta a noite. E andando moito, porque agora non movemos ocupa nada, que coñemos o coche para todo, pero antes había que dar moito pedal. Entonces, unhos zocos que fosen bons tiñan que botar todo o inverno. Entón, cando se gastaban as madeiras, e ao chegar a primavera ou así, pois levábanse outra vez ao zoqueiro e cambiáballe a madeira, non? Aproveitábase o coiro e volvíase a poñer outra madeira nova. Antes, en vez de gomas, porque agora poñenselle gomas para non resbalar, antes poñíanse unhas brochas, chamábanse, ou tacholas, que son como chinchetas, pero teñen a cabeza maciza. Entón, poñíanse xa non para que non esvarasen, poñíanse para que non se gastara a madeira. E o terreo que se pisaba pois era lama, erva, terra. Entón, o importante era que a madeira que durase máis, non? Despois, máis adiante, prohibíronas, porque as tacholas, igual que as chinchetas, cando caen, sempre caen ca punta para arriba, non? Sempre ti tírala e sempre queda ca punta para arriba. Entón, ao irse gastando a madeira dos zocos, pois algunhas íbanse soltando, e claro, prohibíronas porque empezaba a haber coches, bueno, coches nos anos 60, foi cando se prohibiron usar. Entón, pinchaban moitísimo. Tamén pinchaban as vacas e a xente que non iba de zocos e así, pero prohibíronas por causa dos coches, non? Para que non houbese tantos pinchazos nin nada. E aí, ao mesmo tempo, pois empezouse a usar os neumáticos as rodas dos coches para poñerlle os zocos para que non esvarasen e máis para que durasen ben. Aquí vedes a familia de meu avó, aquí meu avó outra vez, miña avó a María, miña tía Agripina, que foi zoqueira sempre tamén, faleceu fai 6 anos, tiña case, iba a cumplir 90 anos e hasta un mes antes de falecer, pois ali estaba sempre no taller. Foi a súa vida, igual que a de meu pai, non? Sempre lles gustou moito o traballo que facían, e iso tamén mo transmitiron a min, non? E para ela, pois, estaba ali sempre con nós no taller. Se había que, ainda que fora poñer uns mallós, ou contar algunha cousa, ou barrer, ou eso. Entonces, ela, bueno, pois, tivo sorte tamén de irse dunha maneira fácil e poder, pois, estar sempre no taller, non? Despois, miña tía Delia, que ela non traballou no taller de zoqueira nunca, ela era costureira, e agora vive en Bascuas. E meu pai, que tamén, pois, aí está, agora ten un problema moi grande de visión, casi ve moi pouquiño, só por un ollo, pero onde conoce, pois, deféndese ben, e polas tardes está todas as tardes no taller, porque tamén sigue sendo a súa vida, non? E se ven xente comprar ou así, pois ela ali está e dalle rollo, disimula moi ben, parece que ve perfectamente, pero non ve casi nada o pobre.
E despois ele é meu primo Venancio, que é fillo de Agripina, e Venancio sí que traballou no taller nas épocas de máis apuro, pois axudáballe a miña tía Agripina e a meu pai a clavar tamén. E miña tía Olimpia, que se algún nos sigue nas nosas redes, pois agora fainos de modelo tamén. Pois sempre... tamén polas tardes está o taller cheo de xubilados. Van todos pa ali. Bueno, a verdade é que é un entretenimento moi grande, non? Sobre todo, bueno, miña tía Agripina e meu pai, que nunca pensaron que o taller seguiría funcionando, non? Porque eles viviron moitas veces, bueno, a decadencia, non? A finais dos anos 70, que se empezaron a deixar de usar os zocos, pois aí, claro, todo foi costa abaixo e parecía que eso pois que iba a morrer, que eles se iban xubilar e que xa se acababa, non? Ou mira o tempo, que senón... Ainda teño marxen, xa... Entón, para eles, non, que sempre foi a súa vida, pois que agora o taller siga funcionando, poder participar del, non, pois é o seu motor, non? Como a calquera que nos guste facer unha cousa ou un traballo, pois iso danos a vida, non? Aquí vedes, estas son, bueno, estes zocos son os zocos típicos daqui da comarca do Deza, pero... Estame cambiando a forma. Bueno, por iso eu trouxen isto, que isto non cambia. Moita tecnoloxía, pero... Aquí, mirade para aquí, deixade a máquina esa. Pois, en cada comarca, bueno, como vos decía antes, o difícil de conseguir era o coiro, non? Naqueles tempos, que, ademais, despois da guerra, durante a guerra estivo intervenido, non había todo o coiro que se facía, pois facíase para o exército e non había maneira de... Bueno, era complicado, non? Entonces, donde había curtidores era donde había máis zapateiros e máis zoqueiros, porque estaba máis cerca e era máis accesible, non? Entón, aquí, en Lalín, pois era un sitio onde había zapateiros e zoqueiros, igual que en Allariz, ou en Carballo, en Noia, donde había un curtidor ou varios, era donde se concentraban máis zapateiros e zoqueiros. Entonces, os zocos diferenciábanse pois de cada zona, pois tiñan unhas características pois que, claro, vos se os vedes agora, pois parecen vos zocos igual, non? Pero alguén que ve moitos zocos como a min, pois entonces di, este é da zona de Carballo, ou este é de tal sitio, polas costuras ou porque levan a biqueira, a punteira ou non. Entonces estes son os típicos daqui, desta zona. Estas son as botas altas, que eran as que se usaban para ir tornar a auga, ou para ir aos prados, porque gardan a auga máis hasta arriba, non levan furados, como estes por aquí, entón, pois para traballos onde hai máis auga. E na costa usábanas os mariñeiros, tamén para ir pescar ou mariscar. Estes son os zocos de muller, os zocos así de neno, e os zocos de home. A diferencia entre os de home e os de muller era simplemente que os de home son un pouquiño máis anchos, porque teñen os pés pois un pouco máis anchos. E despois están os zocos negros. E os zocos negros son os que se usaban os domingos para ir á misa ou para as festas. Non miredes pa aí, xa vos lo digo. Esa é unha tolería. E menos mal que non teño un mando, senón... Pois os zocos negros eran para disimular que eran zocos, porque ao ir pintados de negro parecían botas ou bueno, zapatos ou así. Antiguamente, cando non había coiro negro, pois con estes mesmos zocos, que eran do coiro natural, pois collían e gardaban unhos que fosen máis feitiños e collían grasa de porco e borralla da lareira, facían unha mezcla e untábanos con esa mezcla e entonces quedaban un gris moi oscuro, non negro de todo, pero un gris moi oscuro. Entonces así non parecía o zoco de traballar e gardábanos, pois eso, para as festas ou para ir á misa, porque non tiñan posibles para ter unhas botas ou uns zapatos, non?
bueno, o caso era disimular que eran zocos. Despois xa empezou a haber coiro negro e xa se facían directamente os zocos negros. E, bueno, aquí, eso, os de, por exemplo, os da zona de Carballo, pois todos lle metían unha biqueira, unha punteira. Cambiaban un pouquiño, non, a forma. E despois cada artesán tamén, pois tiña, por exemplo, no noso taller, xa meu avó, pois nunca lle metía o último xal, o último xal da parte de riba. Entón, seguímoslo facendo nos tocos tradicionales. Eu creo que era para forrar, pero xa diferenciábase, non? Ibas á feira, entón, se tiñan os xales hasta arriba, o sea, xa vías, ou ves uns zocos usados e dis, non ten o xal, pois ese era da casa, non? Había trucos para todo. Nos, tanto, bueno, meu avó iba á feira da Mandeira e máis á Vila de Cruces. El non tiña coche, entonces pasaba o coche de línea por diante da nosa casa, entonces, claro, podía desplazarse ou á Feira da Bandeira, que era 2 días ao mes, ou á Feira das Cruces tamén outros 2 días. Despois, meu pai, xusto un ano despois de falecer el, mercou un coche, unha furgoneta, 2 cabalos de así furgoneta, e entonces aí xa lle permiteu abrir máis camiño. Entonces, miña tía e meu pai xa empezaron a vir á feira aquí a Lalín, e xa a Golada tamén, todo así na comarca, pouquiño a pouco, foron indo un pouco máis lonxe, hasta Monterroso, tamén, mira onde chegamos, E claro, a final, como vos decía antes, a finales dos anos 70, empezaron a deixar de usar os zocos, porque xa, bueno, empezou a mellorar todo, e apareceu a Catiusca, que é a gran... Mira agora como se pica tamén, que quere... Apareceu a Catiusca, que é, como dixo eu sempre, a gran enemiga dos zocos. E, claro, era flexible, non metía auga, nada, tampouco, pero a estar todo o día traballando coas catiuscas, claro, de traballar e así, o corpo quece, e iso condensa moito, e claro, unha cousa é poñelas un par de horas ou así, pero estar todo o día, despois empezou a haber moitos problemas de dalle, pero... que cousa. Moitos problemas de catarros e así, non? Pero, bueno, aí, eso, empezaron a deixar de vender, e claro, foron tempos, pois, complicados, non? E o que fixemos, eu era pequeniña, aínda daquelas, pero xa me gustaba moito estar no taller, e empezamos a facer cousas de coiro tamén. Empecé a usar, pois, o coiro dos zocos e así, facer carteiriñas, meu pai empezaba a facer así cintos, e así, combinando os zocos coa marroquinería, coas cousas de coiro, pois sempre mantivemos o taller aberto. Esta foi a primeira feira que fixemos sin ser unha feira de todos os meses, non? De un mercado. E foi a Semana Verde aí en Silleda, que naquel entonces pois era un feirón, non? A Semana Verde, bueno, as feiras multisectoriales, pois claro, pásalle como a todo na vida, non? Teñen momentos moi bons, despois decaen, despois volven a subir, son modas, non? Todo. E neste momento, pois a feira Semana Verde era unha feira boísima, e invitáronnos a ir a poñer ali nun stand, e pensábamos que non íbamos a vender nada, pero bueno, ao haber tanta xente, aínda que os zocos non se vendían, pois ao haber tanta xente, pois sí que se vendeu, non? Despois aquí, esta foto é do ano seguinte, xa vedes que xa levamos máis cousas diferentes. E esta é a primeira feira de artesanía que fixemos, que foi en Baiona, foi no 86 tamén, despois de ir a Silleda, fomos a unha feira de artesanía. Este neno daqui son eu, e meu pai. Isto foi no verán en Baiona. E, bueno, esta é a frase que máis escoitei eu, hasta fai pouquiño, hasta fai 10 anos ou así, que non quero ver máis zocos nin pan de millo. Que, claro, son dúas cousas que a xente quedou moi chea deles, non? Por ter que usalos á forza, por non ter que haber outra cousa. Claro, o pan de millo está moi rico, pero
cómelo de vez en cando, pero se tes que comer todos os días e o único que tes para comer é o pan de millo, pois todo aburre. Se tiveramos que comer marisco todos os días, o quinto día, bueno, o terceiro xa, mi madriña, creo que xa estaríamos pois moi fartos, non? E daquelas, pois bueno, igual que o calzado que máis se usaba, pois eran os zocos, porque tiñan un precio máis asequible que as botas, pois o pan de millo igual era o que máis había. Entonces, eu dende a miña infancia nas feiras, pois este é a frase que máis levo escoitado, non? É dicir, pero vos ainda facedes zocos, ainda tal, pero eu non quero ver máis zocos nin pan de millo. E claro, eso, pois supoño que tamén me foi pois minando un pouco, non? É dicir, pero a ver, tan malos non poden ser, non? Que a auga non a pasan, son quentiños, pero bueno. Entón, había que facer cambios no zoco tradicional. Aquí vedes, estas son as madeiras dos zocos tradicionais, estas son as madeiras que usamos máis agora. Como cambiou o terreno que pisamos, pois tamén había que cambiar a forma da madeira, non? Porque é importante que sean bonitos e que nos entren polos ollos, pero o máis importante de calquera calzado é que sexa cómodo, porque unha camiseta aínda te retorces un pouco e aínda tal, pero se levas un calzado incómodo, pois vas a estar incómodo todo o día, non? Entón, había que empezar polo fondo. Despois de moitas probas, porque eu empecé a facer cambios nos zocos tradicionais pois no ano 95. E dende o ano 95 ata o 2010, que foi cando empezou a encaixar, pois son 15 anos, non? De probas, de erros, de cousas que vas... Bueno, non foi así dun día para outro, que me levantei e dixen, vamos facer zocos de colores, non. Foi un proceso moi longo. Había que levantar un pouquiño máis aquí na punta para que dese mellor andar, porque agora pisamos sempre un terreo duro, non? Bueno, a partir de este cambio, pois empezou a cousa xa a encaixar mellor e a ter mellor aceptación. Esta xa é unha foto da familia no ano 2010. Aquí meu pai Alfonso, miña nai Miluca, que antes tamén tiñamos vacas e ela era a que se encargaba de toda a facenda, da casa, pero despois, cando do leite se puxo mal, pois tiñamos só 5 vacas. Claro, ou tiñas moitas, como a Marta, ou non tiñas nada, porque non che compensaba, non? Entón, vendemos as vacas, tamén foi no ano 96, entón, miña nai empezou a traballar no taller tamén. Miña tía Agripina, que ainda estaba aí, miña irmán Chicha, miña irmán Teresa e máis eu. Entón, a partir deste ano, xa foi cando todo empezou a encaixar un pouquiño mellor, non? Tamén presentamos estes zocos a un premio de artesanía que hai na Diputación da Coruña, que é o Antón Fraguas, ca sorpresa de que nos deron o premio. E claro, pois parecía que todo, mi madre, o ano 2010 foi todo unha festa seguido. Empezamos a usar este tipo de pieles con pelo, que agora estamos aburridos de velas xa, de ver este tipo de estampados e de piel tamén, pero no ano 2010 pois non era tan común e menos pois non os zocos, non? Entón, eso fixo que chamara a atención e sempre a mellor publicidade é o boca a boca, non? Que a xente, que un fale ben de ti, ou mal, ás veces tamén, pero a xente que nos mercaba un par de zocos, poñíos e salía pola rúa e parábanos, moitas clientas nos decían que cada vez que poño os zocos paranme 2 ou 3 veces para preguntarme pero que é eso, pero que... E claro, eso é maravilloso, non? Eso non hai mellor publicidade, non? E bueno, a partir de eso, pois empezaron a ajustar por fora e tamén a ser cómodos, non? Fixemos unha páxina web e tamén puxemos unha venta online. Empezamos, claro, había que poñerlle nomes a cada modelo, entón dixemos, pois que é mellor cousa que poñerlle os nomes de onde saíron. Entón, cada modelo, pois poñémoslle nome dunha aldea, dunha parroquia, de calquera lugar pequeno, non? Empezamos así todo por Merza, de arredor de Merza, así, e xa nos quedamos sin nombres, e agora imos no coche e imos anotando nos letreiros. E así, porque, claro, parecíanos que eran moitos, pero como tamén facemos así moita variedade, pois
hai que buscar nombres. E agora tamén a xente xa nos di, tedes que facer un modelo co nombre da nosa parroquia, que nunca lle puxestes un... E van nos dicindo, e iso pois tamén é moi bonito, non? E danos as gracias por, mira, agora a xente sabe onde estamos e onde eso. E, bueno, é bonito, a verdade é que esas cousas das redes sociales pois é moi tenro, non? Xa me estou quedando sin tempo. Imos pedir unha prórroga. Bueno, aquí, vos xa, seguro que xa tedes visto así, pois son diferentes modelos e combinacións, e deixamos tamén que a xente poida facer os tocos como, o sea, a carta, non? Que, bueno, justame este modelo, pero en vez de aquí vermello, quero azul. Pois tomas nota e faiselle como se queira, que iso tamén nos axudou moito pois a que a xente pois se decida a mercalos. Estes son os modelos de verán, descalzos, con máis tacón ou con menos, sandalias. Bueno, hai que ir facendo un pouco de todo, tamén se pode non só no coiro facer, pois cambiar, senón tamén pois facer cousas na madeira, pois unha talla ou así. E despois, bueno, cas redes sociales, aí foi o que nos abreu un pouco o campo, non? E o que nos axudou a facer marca, que a xente vexa e ferro e que sepa que facemos zocos, non? Porque para un taller artesán pequeno, como o noso, e sin pagar ningún tipo de publicidade nin nada, pois non é fácil que unha marca se recoñeza, non? E iso foi gracias ás redes sociales. E primeiro, poñía solo fotos así de zocos, non como se fose esta sola. Pero, claro, era un pouco aburrido, porque era sempre o mesmo. Entonces, esta foi unha das primeiras que me dou así unha idea como para contar pois pequeniñas historias, non? Con unha frase que lle poñía así, pequena, ou algo así con un pouco de retranca, ou así, que a xente tivera que pensar algo, non? Como aquí, nai, a onde imos? Non? Como que vai aí o fillo e a nai a ver que fan, non? Esta foi tamén unha das seguintes, este é un modelo que vendemos así, que é Carapuchiña e o lobo, un pé así de pelo e o outro é vermello. Entón, tiña un cestiño pequeniño por ali e colgueillo, e claro, xa che parece que é así Carapuchiña e o lobo, non? Entón, gracias a estas composicións e así, pois a xente empezou a compartilas e a comentalas, e iso pois foi o que nos fixo ir pouquiño a pouco pois medrar de seguidores, non? Bueno, este é unha homenaxe ao meu tractor John Deere 505, no que aprendín a conducir con 8 anos, entón queríalle facer uns zocos ao tractor. Nalgúns sitios teño que explicar o que é un John Deere. Eso é increíble, eso enfádame. Pero aquí non, aquí todos sabedes. Pero, bueno, ás veces a inspiración xurde onde menos o esperas, é certo, non? Que eu tamén para facer as cousas, pois mira, aquí xa se ve claramente que foi nun camión, non? Este é un camión da Finsa, que lle quitei aí a publicidade, pero casi todos os camións da Finsa son así, grises, blanco e vermello. E iso que para ir facendo as combinacións ou eso, como a todos nós, supoño, que as cousas que nos gustan pois é o que despois aplicamos no traballo que facemos, non? E esta, pois aquí, co apuro que temos, pareunos a porca, non? É unha porca cos porquiños, que son zoquiños, claro, todo, pero pois fixenlle así como se fose unha corte, cunha pía, millo. Esta frase tamén é moi típica. Os que vos criastes na aldea e tiñades porca sempre parían no momento máis inoportuno. E como feiras tamén chapei unhas poucas, pois pulpo tamén comín, así que ao final pois eu son a que me encargo de facer estas montaxes, non? Que empecéi un pouco como un xogo, pero que agora é un traballo máis, claro, porque gústame moito facelo, para min é tamén unha válvula de escape, non? De salir da rutina de ter que facer o traballo, bueno, de producir. Entonces, pois, gústame pensar en que vou facer, ás veces cóstame máis, porque non é fácil, o sea, parece que basta que o teñas que facer para que non che veña nada á cabeza. Pero agora xa vou aprendendo como xestionar eso, non? E vou anotando cousas e así, e dunhas van salindo outras, non? Pero, eso, con zoquiños pequenos, zocos grandes, ás veces cortos á mitad, serros, aplastos, conxelos,
fágolle de todo, non? Os zocos, e despois pois fago unha foto, e unha frase, ou ás veces sin frase, e iso, e cada semana pois poño unha ou dúas montaxes, e bueno, iso pois foi o que nos dou o impulso de chegar, pois, ou de estar, de ter o taller que temos agora, pois foi tamén, o sea, moi importante as redes sociales. E para min o máis importante, un dos traballos máis importantes, aparte de que pois un oficio como dos zocos que non se perdera, que agora xa hai máis talleres que fan zocos, que para min eso pois é un orgullo, non é unha competencia. E a competencia sempre é boa, porque fai que non nos durmamos. Se non, se só nos facemos zocos e só ti faz queixos, que nada, ti dis, agora van así e xa está. Pero eu considero que a competencia sempre é boa, porque hai que aprender dela, non vela negativamente. E a maiores diso, non? De ter de salvar un oficio, pois é que a xente veña ao rural, non? Nos agora temos unha tenda no taller en Merza, temos outra tenda na Coruña, vendemos online e seguimos indo ás feiras. Pero, por sorte, agora a xente ven a Merza, mercar. E, bueno, pasou a pandemia e todo, pero case todos os días ven xente. E iso, un sitio que non é un sitio de paso, porque se estás na carretera de Santiago a Ourense é máis fácil, non? Que che pare alguén, pero nunha aldea como a Merza, que hai que ir a propósito, ou que hai que, o sea, ou vas un día de casualidade, pero que a xente vaya ao rural a mercar, pois a mí pareceme pois un logro dos máis importantes que poidemos facer, non? E a parte de vir ao taller, pois van xantar ao restaurante que hai ali, ou van dar unha volta, dinamizas unha zona, non? Que non é só pois o que veñan a buscarche a ti, non? E como lles digo eu sempre, aquí hai moitas facilidades, chegades e aparcades, non é como na cidade que tens que ir ao parking ou buscar onde aparcar, aforras tempo e fas a compra moito máis rápido. E, bueno, aquí a última... Este foi un encargo, este tamén como aos nenos gustalle moito velo, é un zoco cola. Isto foi un encargo da Coca-Cola da Coruña, que era un aniversario que tiña, entonces encargoulle así a artesáns e a artistas que fixeran algo do seu traballo que tivera que ver coa Coca-Cola. E o que lle iba a facer, máis que un zoco cola. E, bueno, nada máis, creo que estou a puntiño de que me boten daqui. Pois nada, moitas grazas e... Despois facedenme preguntas. Sí, creo que sí, agora metemos xa este. Este é meu sobrinho, de que vedes aquí. Sí, sí, creo que xa non se solta. E agora invitamos a subir a Marta Álvarez e Chusa Expósito, que nos van a falar da súa empresa Mu Ulloa. Vale. Boas tardes. Isto é o mellor da charla, sacar a mascarilla. Bueno, eu son Marta de Granxa Maruxa. Eu son Chusa de Milulloa. Bueno, pois estamos aquí para falar do noso proxecto, Mulloa, que é mu de vaca, H de erva e Ulloa da nosa comarca. Mulloa, bueno, o nombre ten a súa historia como todo o que facemos, xa os contaremos despois, porque ben, naceu da unión da cooperativa Milulloa e da miña Granxa Maruxa. Pero en realidade Mulloa naceu nunha taberna, como a
a maioría das excelencia. iniciativas. Sí. Claro. Nós somos dúas presas tabernícolas, entón, pois, bueno, este é xusto a taberna que teño máis preto da miña casa, que, bueno, na casa onde nacín e onde me criei, e a que está ao lado onde iba sempre a comprar. Entonces, un día pola tarde, Marta apareceume por ali pola casa, un día de frío, non? Facía frío. Bueno, chovía cántaros, horrible, inverno galego. Estaba a cociña apagada, me parece, vamos para a taberna. Entonces fomos para ali e, bueno, puxámonos un pouco a falar da problemática que tiñamos, Marta co seu leite, nos que tiñamos un pouco aí parada o tema das plantas como para evolucionar un poquinho máis. E díxome Marta, pois mira, eu non sei, pero que che parece se facemos unha cosmética con leite recén muxido? Dixen eu, complicado. Moi complicado. Bastante, Moi bastante. complicado. Bueno, como decías ti, Elena, que tiñas a frase esa, a nos sempre nos decían estudiar unha carreira para acabar muxindo e sachando, tal cual, non? Entón, bueno, pois estupendo, temos unha idea fantástica e aparece o que aparece a todos os emprendedores do mundo. Isto non vai. Ui. A burocracia. Isto, vamos, é algo... Chica, isto non vai para diante nin para atrás. Ahora, aí. Entón, o primeiro problema con que nos atopamos, non levo xa, levamos por 20 anos emprendendo e tal, pois foi o problema do nome, que parece mentira, non? Entón, bueno, pois, fixemos esa é a equipa de Mulloa, primeiro está a miña irmán, María, que é a única que ten os pés na terra, porque o resto somos un pouco daquela maneira, a nosa Carmela, que é a nosa bióloga, nos, e, bueno, pois a Anxos, que nos deixou este agosto, pero, bueno, só físicamente, non? Entón, ela tivo un soño de que teníamos que poñerlle o nome á empresa, tal e cual, e dixo, ostra, mi má, que era de Milulloa, de Maruxa... A expresión esa fantástica de mi má, que cremaza. Claro, galego, todo estupendo, entón, bueno, pois estivemos un ano para poder conseguir ese nome, que ao final non conseguimos, por eso, o sea, unha cosa increíble, e entón despois decidimos poñerlle o da Ulloa. Eso teño que contarlo eu, porque nesta nun parladoiro, Marta, pois estaba comentando que íbamos a sacar unha cosmética ecolóxica a base de leite e que temblara Lancón, non? Sí, e temblamos nos, carallo, cando nos chegou unha carta de O de Lancón, que non podíamos usar ese nome, entón, claro, así que xa non fixemos nada máis, pasamos. Entón decidimos, dixemos, bueno, pois a ver, empezamos a facer combinacións, no? E co tema do leite, tal e cual, e Mulloa, claro, como Milulloa, a súa cooperativa xa estaba registrada, pois era... Non nos íbamos a pelear. Efectivamente, entonces, imaginádevos, o sea, 2 anos para, o sea, con toda a idea que tiñamos e todo o rollo para poder sair ao mercado, non? A segunda historia que nos pasou, bueno, que tamén pasa casi todos os emprendedores e emprendedoras, é o tema da financiación. Claro, en principio, o que pensamos de primeiro, bueno, vamos a mirar que liñas hai de axudas na Xunta para botar a andar este proxecto, e, bueno, que, por certo, non temos que falar mal, porque nos recibiron ali na Xunta como se fóramos... Bueno, un día o conselleiro e o director do IGAPE, pola tarde, flipamos, chegamos ali o despacho, unha mesaza, pero vamos, como de aquí a lá, contándolle o noso proxecto. Sí, moi ben todo, pero non había ninguna liña de axuda que se adaptara a nós. Nada. Salimos dali como entramos, sin nada. Sin nada, Vale. sí. A continuación, que é o que no siguiente que nos queda? Ir ao banco. Xa empezamos outra vez. Sí, bueno, aquí tens que contar, Chusa, por favor, porque ten unha anécdota increíble que lle Cando pasou. empezamos con Milulloa, no ano 2001, chegamos ao banco, nos sentamos ali Carmela e eu, o primeiro que nos din é, estades casadas? Como? Pero como que estamos casadas? Que pasa, os nosos consortes xa sirven de aval? Se fai falta casamos, Pero é bueno, que... algo alucinante, non? Porque te quedas un pouco como acongojada dicindo esta historia, logo vas co teu plan de empresa, o teu folletín enorme, bueno, os que irades emprender, ben sabedes que tedes que facer o plan de empresa, todo isto, que é o significado que lle quería dicir eu ao banqueiro. Vamos a ver, unha cousa é ser emprendedor, teño unha boa idea, e vostede, pois, me presta a financiación para levar a cabo o tema. E outra cousa é ser empresaria.
son empresaria, meto os cartos onde me sale. Pois entonces o aval, pois vai, a usted que lle importa que me pide este tocho? Se me vou a Hawái ou se monto unha empresa? Se me pide un aval, xa non podo meter os cartos onde queira, non? Claro, e de feito, foron as primeiras en Galicia no cultivo de plantas medicinais, non? Unha idea tan boa, tan innovadora, que te pregunten se estás Sí, casada... pero o banco non lle parecía tan boa idea. No, claro, pero ali empezou a mala relación pois, de Chusa e Carmela pois, cos bancos, non? Que de feito, pois... Acabamos, como lle dixemos ao señor, mire, non se olvídese de nós, vamos a montar un banco, que se ría. Non? Entonces, claro, ao final, pois, gracias a COP57, que tamén podedes metervos en internet se queredes, pois é unha cooperativa de finanzas éticas que realmente nos rescatou. Non? Os bancos están para que os rescaten, non para que os rescaten para rescatarnos a nós. Pois neste caso, o Banco de Finanzas Éticas sí que nos COP57 no 2009, foi no 2009, nos rescatou, porque estábamos nunha situación moi precaria e sin eles realmente non existiría nin Mil Ulloa, nin Mulloa. E, bueno, despois tamén, despois de eso, da falta de financiación, que todo o mundo nos decía que era unha idea moi boa, moi tal, pois fixemos tamén unha campaña de micromecenazgo, o crowdfunding, que era todo en inglés, non? E tamén axudounos, pois, porque conseguimos 10.000 euros, así con recompensas, e con unhas mensaxes da xente que dicías, tío, que isto é fantástico, temos que seguir, non? Entón, bueno, pois unha vez que tivemos a idea, fixemos unha super inauguración no Castelo de Pambre, tomamos a torre de homenaxe, xa vedes aí, eso é unha sábana, que pintamos. Fixemos unha inauguración, bueno, pois, increíble. Parecíamos profesionales, sin ter absolutamente ni idea de nada. No, pero o que pasa é que tuvemos unha axuda brutal por parte de toda a xente que nos rodeaba na Ulloa, non? O catering fixo no LOFE, unha muller que é profesora na Escola de Hostelería de Lugo, e, bueno, fixo un menú espectacular, que se quedaron toda xente asombrada, non? Como papá, non biches? Sí, caralho, e o alcalde flipou, dixo, estas nenas valen. E, bueno, por outro lado, pois, xa vedes aí, non? Que estaba Xurxo Souto de mestre de ceremonias, non? Despois fixonos tamén pois fresquiños con Analí, fixeronos unha canción, e, bueno, o máis importante de todo, puxemos unha bañeira chea de cremas. Con modelo. Sí, isto foi boísimo. Bueno, teño unha sobrinha moi mona, a verdade, non? E entón a xente dicía, ostra, hasta contrataron unha modelo para vender as cremas, era a miña sobrinha, non? Entón conseguimos, pois, os cartos ese día para pagar o laboratorio que viñeron, que compraron e pagaron. Imaginadevos, o sea, a implicación ao final, non, da xente. E nos adelantaron o tema das cremas. No, claro, que non te deixan sair as cremas, pero dixeron, estas pobres, vamos a... E acabar a festa, a inauguración, pois dimos os cartos, non? E entón, pois salimos ao mercado con... Bueno, a burocracia é así, a ver si chegamos... Hai que darlle moi despacio, tiña razón, ten unha sensibilidade, e cas más ca crema, nin te conto, vamos. Nos resbalan. Resbalan. A ver si damos... Aí está. E entón, bueno, pois saímos ao mercado facendo o lóxico, que é facer un leite corporal con leite, joder, que non hai nada. E entón, pois aí, a verdade é que tiña razón Chusa. Claro, eu ese día mismo, o día da taberna, pois xa, bueno, empezoume un pouco o gusanillo de decir, pois vamos a intentar facer algo. Metíme no laboratorio que temos ali, me puxen aí a bater a leite, para mirar, Carmela me dixo, por Dios, que leve mil en rama. Porque vamos a ver, é a planta dos carpinteiros, e, bueno, pois é a planta que realmente iniciamos nos todo o proxecto, e, bueno, é o fetiche noso, por encima as propiedades todas maravillosas que ten, para poder utilizala a diario, non? E entón, pois, bueno, aquelo non callaba, eu xa dicindo, non vou chamar a Marta para decirle que isto é imposible, pero, bueno, chamei a unha compañera miña da facultade e dime, con que batidora estás batindo? Unha batidora normal e corriente, tira con eso, ponte con outra. Comprei outra batidora nova, cando cheguei de repente, xa te chamei. Marta, a crema vai na llama. Sí, ya estábamos na llama todas. Porque lle dixen, xa verás, cando cheguemos ao laboratorio nos van a decir que é imposible utilizar a leite de vaca recén buxida e non van a querer facer o proxecto. Aí está.
E entón, bueno, pois conseguimos un laboratorio en Carballiño, porque somos de kilómetro cero, e ademais, imaginade como íbamos a trasladar o leite recién muxido para o laboratorio, se queda en Valencia, bueno, totalmente inviable, non? Entón atopamos en Carballiño, Lluvenor, un laboratorio, e a las famosas 5 íbamos todas cos zocos, un caldeiriño con xeo e con unha botella de leite. Modo aldea. Modo aldea total, e a botella de aceite, e chegamos unhas instalacións increíbles. Mirámonos e dixemos, Dios, estos van a flipar con nos, a ver, non nos van a facer caso, non? Bueno, pois ao final, unha equipa de mulleres increíbles, o sea que alucinamos de verdade con elas e elas con nós tamén. Pois... E o que pasou? Que chegou, non. Dixeron que non. Con leite de vaca recién ordeñada, nada. Tedes que pensar en introducirlle, pois, meterlle leite liofilizado, ou ben... A proteína do leite, proteína o de sea... leite, pero leite recién ordeñado non se pode meter. Shhh. Aquí está. Ui, non sabéis jorobado. Claro. É a primeira vez que chega alguén aquí ao laboratorio con unha crema xa feita e formulada. Amiga mía. Claro. Que has dado yo este. Habéis topado. Efectivamente. Estas que son as migas da Ulloa, Entonces, ao final, xa non houve remedio. Non houve remedio, claro. E, bueno, pois sacamos a primeira, bueno, pois era un pouco... non tiñamos o selo ecolóxico aínda, porque, bueno, todo o tema de cartos, como sempre e tal, e entón, ao final, pois, unha perfumista ecolóxica estivo, non sei, cerca de ano medio para poder... Claro, a ver, non va a tirar a leite, a crema, non? Ten que levar pois un aroma agradable, non? Entón, a verdade é que é unha cousa pois super novedosa, non? Que non leva un 40% de leite. Eu a primeira vez que collín a crema, puxenme diante das vacas, dixenlle, mirade, nenas, o que facemos. E foi como unha cousa así maravillosa, un subidón, non? De valor engadido, non? Porque ao final todos sabedes que estamos aquí, que o leite sempre vamos... E iso que estou volvendo ahora ao caso contrario, que ahora estou envasando leite. Pero bueno, vamos aí. Entón, a partir deste primeiro produto, nós sempre colaboramos, entre nós sempre, os fixemos rede, e empezamos pois o que... A ver... Pois coa familia Mulloa, non? Aí está, non? Entón, bueno, pois na base estamos Milulloa e Granxa Maruxa, dai sale a M, e fixemos, pois, a primeira... Perfecto, gracias, secretaria. O primeiro que fixemos, o sea, despois do leite corporal, un día estábamos na cooperativa, bueno, pois a miña irmá ten bastantes problemas capilares, non? Entón aparece o mozo de Chusa e dille, Chusiña, faime aí a loción, que non sei canto a miña irmá, pero vamos a ver, tes unha socia con 4 pelos e non lle comentas nada da loción capilar? Home, por aquel momento viñan os colegas, me cae el pelo, dame algo e tal. Bueno, eu fixen ali un potín a miña maneira, pero bueno, un pouco basado tamén, porque nos no ano 2000 pouco, sacamos unha publicación, unha pequeniña publicación, pois con recetas antiguas a 1800 relacionadas co Camiño de Santiago, porque, bueno, vamos a ver, ali na comarca da Ulloa había varios hospitais de peregrinos, co cal nos parecía algo moi interesante xogar co tema de que plantas se utilizaban antiguamente os peregrinos, e aí foi cando me encontrei con Hildegarda, unha abadesa do século XII, que é unha mulleraza que a podedes buscar. Sí, interesantísima. Unha cousa, vamos, é a nosa musa, non? Sí, sí, e ara santificaron xa Hildegarda. Eu teño na Granxa un carballo adicado a Hildegarda. Entón, bueno, aparte de música, pintora, bueno, unha máquina, non? Que nos decían os monxes de Sobrado de Monxes, aquel que veu por primeira vez e nos dice, hombre, esta foi a primeira feminista da historia. Vamos, que che diga eso, pois, pura, non? Pois, flipas. E entón, pois, bueno, aí ela tiña unha compilación de recetas, entre elas, pois, había unha que era para o tema de mellorar todo o pelo con buxo. Entón, pois, bueno, eu mirei para o do buxo e digo, joa, pois, coas plantas que temos aquí, Carmela tamén, pois, máis xuda un pouco, home, pois, sí, esta ten virtudes pilíferas, non? Se chama un pouco o tema. Fomos reforzando o tónico,
E, bueno, pues, realmente, iso era o tónico que eu que lle daba ao meu colega, mas ao resto dos colegas, gratuitamente, por suposto. E, Aí bueno, está. aparte das plantas que leva da salvia do romero, Da ortiga, Da ortiga. pois leva cayena, non? Entonces, claro, como nos facemos cosmética rural e enxebre, pretendemos utilizar todas as cousas pois que non se utilizaron hasta o momento, que somos a hostia, en realidade. Entón, Cuidado. Chusa, é que é verdade, a ver, Chusa dixo, a ver, que ten capsaicina? Joder, o pemento de Padrón picante. Eleva, Entonces, pemento claro. de Padrón picante e encima colaboramos con Fincas Fadegas que bueno, que é a primeira explotación Marta e Monse de titularidade compartida de dúas mulleres, o sea, vai todo aquí, sabes, é todo de corazón e de e filosofía. a súa nai foi a primeira, unha das primeiras mulleres que sacou a horta ecolóxica, non? Elia, seguro que Entonces, que sabedes, bueno, xa nos veu visitar varias veces porque lle tiñamos a orella queimada de tanto chamala todas as horas que non tiñamos ni idea de agricultura. Elia, que facemos con isto, non? Entonces, Aí está. foi un referente desde o principio, entonces foi a primeira pata, a primeira ramiña, A non? primeira ramiña, xusto, Da familia. da colaboración. Entón, despois xa, pois estamos todas entradas nos 50 anos e tal, en que non parezca, grazas a esta crema fantástica, regeneradora. E despois dis que tu irmá que é a vendedora, que leva, bueno, aparte de leite, pois pensamos, porque non combinamos pois, o tema da terra e do mar, non? Entón, pois pensamos en Mar de Ardora. Claro, eles viñan á nosa cooperativa a secar as plantas, o noso secadeiro, as algas, e entonces, claro, dixenlle, oye, mira, buscádenos algunha alga que sea fantástica para a pel, para as maduritas, e que vaya de maravilla pues, con esta formulación. Entonces, dixernos a leituga de mar, e, bueno, pues aí xa foi a seguinte arbolillo, non? Efectivamente. Entón, despois pensamos tamén bagazo de sidra, dicimos a manzá tamén, que sempre se levan os asturianos para facer a sidra. E entón, bueno, pois está Rivela, que foi o primeiro en facer sidra ecolóxica en Galicia, que é un Jesús Armenteiros, un apaixoado do seu traballo, que como a nós, que é importante, porque ao final, na materia prima, pois transmites, non? Pois toda esa emoción. E casualmente, tamén, cando ele empezou a facer a sidra, nos mandou uns kilos de bagazo de sidra para a nosa cooperativa, bueno, secadia e a ver que podedes facer con ela. Curiosamente, non? Como son as cousas, como se acaban cerrando os ciclos. Aí está, de feito, fixeron un estudo grazas a ese bagazo que secaron en Milulloa, a Universidade de Vigo, bueno, pois, increíble, dos polifenoles que ten, o sea, que, bueno, que nós, eso, pois, somos enxebres e tal, pero é importantísimo o tema da investigación, no, para facer, tendes o rural e vanguarda, pero necesitamos, pois, infraestructuras, para poder facer estas cousiñas que facemos. Sobre todo temos que seguir colaborando coa universidade desde o principio un pouquiño para ter patentado todo o traballo que vamos facendo, que ten unha base científica, non? Sí, claro, non é facer unha cosmética así, isto é alta cosmética. Como dixeches ti, 15 anos aí investigando cos tocos e con todo, pois non é unha coña, non? Entonces, pois a nos pasanos o mesmo, que pasa que, bueno, nos apoiamos bastante no tema da universidade porque tamén son quen teñen os medios, non? Para investigar moito máis que nós. Claro, de feito, temos o primeiro, anterior, fixemos unha novidade mundial, fixemos un bálsamo labial con cera de abella e mel de soboral, que son outros amigos que fan unha mel de alta montaña, sin filtraros, unha cousa fantástica e, con flor de grelo, como non? Mira, Teñamos que acabar co grelo con todas as súas... Bueno, falta no lo nabo, pero como dices tú, sirve para abonar. Mira, estas mulleres fixeron máis polo grelo con la con. Deshidrataron os grelos, que foron as primeiras, 60 gramos de grelos equivalen a medio kilo, que podes levar pois, no mundo inteiro, no avión, e de repente atopámonos que non hai nada escrito sobre ninguna publicación científica sobre a flor do grelo. O sea, o que... E entonces, de repente, pues bueno, foi a sorte que aquí con la universidade hemos topado outra vez, pois aprobaronnos hai pouquiño, non? Habrá, canto fai, 3 meses,
Menos que eso, menos, que xa Pues estamos. aprobaron, sí, xa parece que pasaron miles. Aprobaron un proxecto de investigación pues, para caracterizar varias plantas con estas mullerazas, ¿no? Bueno, con Marta Lores e Carmen Jares, que son unas catedráticas, bueno, increíble. Ademais, de feito, Marta Lores está ahora liderando un proxecto a nivel europeo, deronlle, non sei se foron 8 millóns de euros, ¿no? de subvención. Entón dixemos, ai Dios, como nos dean a nosa subvención, vai pasar de nós, non? Porque claro, con semellante historia e non, o contrario. No, tuvemos moita sorte, de repente, aparte de ser unha grande científica, unha grande persona, e tabernícola tamén. Tamén. Maravilloso. E entón, pois nada, pois sacamos eso, a primeira cousa feita con grelo, de feito, creo que o refrán na Bonaviza Grelo, a Trinidade do Galego, que cambiala porque a flor de grelo vai ser algo moi especial, e non solamente a flor de grelo, vamos a investigar outras 3 flores supergalegas que non teñen absolutamente nada, pero non podemos dicir nada. Eso, para o seguinte. Entón, ao final, o que facemos en Mulloa, pois é unha cosmética colaborativa, rural, en Xebre, solamente podedes atopala en pequenos comercios, non queremos ninguna gran superficie, ni Corte Inglés, ni nada polo estilo. E, bueno, pois aquí en Lalín, porque supoño que queredes probar estas cousas fantásticas, temos aquí Melecanela, Ginkgo biloba, e despois, bueno, pois na páxina web, porque somos moito de menos Amazon e máis Ulloazón. Moitas grazas. Oi. Esta es la canción que nos hicieron. E agora vamos a escoitar a Juan Sícolo, que nos vai a explicar a súa empresa Mahuida. Gracias, muchas gracias. Antes que nada, agradecer a todas las personas implicadas en este evento que lo hicieron posible, al Concello de Lalín, al Viveiro de Empresas, el Laxeiro, que nos brinda un montón de apoyo y un espacio gratuito en plan oficina para desarrollar todos nuestros temas de ordenador, teléfono, etcétera, completamente gratis. Así que muchas gracias también a ellos. Mi nombre es Juan Sícolo, a ver, vamos a llevarnos bien. Mi nombre es Juan Sícolo, soy el fundador o CEO, ¿no?, que ahora está muy de moda eso, de Mahuida. Voy a presentarme primero formalmente a mí, al equipo. Bueno, ahí hay un poco de currículum, digamos. En mi caso soy guía de barrancos, de descenso de barrancos, media montaña y también técnico en actividades en el medio natural aquí en Silleda. Estudié en su momento, hace unos años. También formado en rescate en altura, espacios confinados y bueno, también en rescate en el medio acuático. Y somos todos miembros de la Asociación Española de Guías de Montaña
y de la Unión Internacional de Asociaciones de Guías de Montaña, que son un poquito, digamos, como un sello que le da cierta calidad, digamos, a nuestro trabajo, aunque la calidad realmente la damos nosotros, las personas, ¿no? Pero bueno, son unos sellos distintivos, digamos. Después ahí hay dos grandísimas personas, que son las que me acompañan cuando la situación lo requiere, que son Cristina Leira, que es también guía de montaña, técnica en educación y control ambiental y formada en rastreo, huellas, y guía de barrancos en proceso, también está estudiando ahora mismo, está haciendo la formación. Y Ignacio Alonso, que es así el más veterano, mucha experiencia en montaña, guía de barrancos y de montaña también, y además, como curiosidad, es del grupo cinológico de rescate de la Guardia Civil, entonces es, bueno, guía de montaña a tiempo parcial, cuando su profesión a tiempo completo se lo permite, digamos. Y ahora que me presenté formalmente, pues vamos a ver, ahí, vamos a empezar por el comienzo, como debe ser. El pasado, bueno, en mi caso me crié en un pueblito costero de Argentina, un país que comparte mucha historia con Galicia, un pueblo de costa, pero que también tiene mucho campo, entonces siempre pues estábamos muy ligados a la pesca, el cultivo, bicherío, ¿no? Muy pequeño, pues salir con un hacha a cortar leña, ¿no? Que ahora eso parece, darle a un niño ya unas tijeras parece una locura, ¿no? Pues antes nos soltaban un poco más ahí a lo salvaje, entonces siempre estuve muy ligado al tema naturaleza, animales, y bueno, con 15, 16 años siempre fui de practicar mucho deporte, pero a esa edad empecé más con el tema de deportes asociados a la montaña, con mi compañero Leo, pues a hacer más tema de descenso de barrancos, escalada, etcétera. Y ahí, bueno, era algo que combinaba lo que a mí más me gustaba, deporte, naturaleza, flora, fauna, y dije, bueno, esto es lo mío, quiero convertirlo en mi profesión, quiero dedicarme a esto. Y empecé a formarme como guía de montaña. Poco a poco, compaginando con otros trabajos. Es muy difícil ganarse la vida en una profesión así poco común, digamos. Entonces siempre pues, iba compaginándolo con lo que saliera, con cualquier trabajo entre semana y generalmente los fines de semana pues guiando para otras agencias de viaje, empresas de turismo activo, hasta que en un momento pues di el paso. ¿Y por qué digo ahí que no todas las ideas vienen de lejos, pero todas tienen su historia? Porque en este caso, Maguida no es un emprendimiento que viniese de tradición familiar, como muchos otros, o de que en mi familia fuesen guías de montaña, o ya hubiese alguien que se dedicase a eso. No, simplemente fue como de un día para el otro, entre comillas. Empecé como autónomo, como guía autónomo, y dije, bueno, voy a empezar por mi cuenta a trabajar para distintas empresas, agencias, pero me fue entrando el gusanillo ese y empecé a hacer papeleos, empecé tal, dije, bueno, no quiero que sea mi nombre, quiero tener un nombre así comercial, quiero tener una imagen, un logo, no sé qué, una web, hablé con un amigo que me hiciera la página web, todo esto sin decirle nada a nadie, hasta que estuviera todo ya listo, redes sociales, página web, todos los trámites, todo hecho para sacarlo ya a la luz. No se lo dije ni a mi propia familia y después ya, cuando estaba todo hecho, lo saqué a la luz y era como sorpresa, ¿no? Como, oye, ¿cuándo arrancaste con esto? Pues ese fue un poco el primer paso que di para trabajar ya, digamos, como empresa de turismo activo, que es lo que es Maguida ahora mismo, una empresa de turismo activo que trabaja en toda Galicia y parte también de Cantabria, Asturias, Pirineo, pero sobre todo, fundamentalmente, aquí en Galicia, que tanto yo como Cristina y Nacho pues somos de aquí. Entonces, ¿cuál es el presente de Maguida? Pues actualmente realizamos todo tipo de actividades. Empezamos con rutas de trekking, senderismo, pero realizamos también escalada, puenting, vías ferratas, eso ya más fuera de Galicia, que aquí de momento no tenemos ninguna, pero realizamos también actividades en la nieve, formaciones, temas de cursos de orientación, ¿vale? Como aprender a usar mapas, brújulas,
formaciones de rescate en altura, formaciones de aludes, avalanchas y un poco todo el ámbito, ¿no?, de los deportes de montaña que podemos abarcar. Para nosotros la formación es importantísima, estamos constantemente formándonos, todo el equipo, casi nunca dejamos de estudiar, incluso Nacho, que es el más veterano y que ya, digamos, tiene todo hecho entre comillas, como quien dice, pues también está en constante formación, porque al final son actividades que tienen muchos riesgos que tenemos que gestionar. Nosotros los guías al final somos gestores de todos esos riesgos, porque el riesgo cero al final no existe, siempre todo tiene un riesgo, desde que sales de tu casa o mismo en tu casa hay riesgos, pues en una actividad en la montaña se multiplican. Entonces nosotros tenemos que gestionar esos riesgos, digamos, en la forma más óptima posible para hacer que todas las actividades sean 100% seguras. Entonces, bueno, el futuro, entre comillas, ¿no?, que eso hay que vivir el presente, ¿no?, pero también pensar un poquito en el futuro. En el futuro nos gustaría hacer muchas más cosas aquí en esta comarca del Deza, en la zona de Lalín, que es una zona que tiene mucho potencial, muchas zonas verdes, aunque en Galicia no tengamos quizás grandes montañas como en el Pirineo, como en Picos de Europa, otras zonas, sí que tenemos muchos espacios muy, muy bonitos, y eso es algo que todo el mundo que viene de fuera me lo dice mucho. Vienen gente, pues hace poco tuve gente de Tenerife, de Canarias, bueno, otras zonas de España, que se quedan realmente sorprendidos con la belleza de Galicia, y muchas veces nosotros mismos tampoco la valoramos lo suficiente, ¿no? Miramos a otras zonas como, bueno, pues eso, Pirineos, Picos, no sé qué, Ordesa, Monte Perdido, tal, siempre hacia afuera, pero realmente no nos damos cuenta que Galicia tiene muchísimo que ofrecer en este aspecto, e incluso mucha gente, tenemos bastante público de aquí, de Galicia, que se sorprenden porque va a zonas que dicen, bueno, pues no sabía que esto estaba aquí, ¿no? Entonces es algo que nos gustaría aprovechar, y también aquí pues abrir más zonas, algunas zonas de escalada, algunas zonas para el descenso de barrancos, aquí en Lalín, que estamos trabajando en ello, y estamos trabajando también en algunas zonas para la gente del ciclo de actividades en el medio natural, de aquí de Silleda. Entonces nos gustaría, para el futuro cercano, para el próximo año, empezar a hacer más actividades en esta región, y también otros proyectos relacionados con la huella ambiental que generamos, con las emisiones, ¿vale? Estamos intentando empezar un proyecto que por todo del tema del COVID y eso hasta ahora no se pudo, que consiste básicamente en medir las emisiones que generamos al desplazarnos a nuestras actividades, y en función de esas emisiones, pues a final de año hacer una plantación en una zona deforestada, gratuita, para todo el que quiera participar, organizada a través de una organización sin ánimo de lucro que se dedique a eso. Eso son algunos de los proyectos que tenemos para el futuro. Bueno, esta diapositiva me vale un poco para explicar así la historia de Maguida. Ese de arriba es el primer logo, que después de muchos bocetos y muchos garabatos en papel, a mí me gusta más el papel que el tema ordenador, eso no lo llevo nada bien. Se me hace muy cuesta arriba, redes sociales, ordenador, tecnología, aunque soy joven no me gusta. Entonces, después de muchos garabatos en papel salió ese primer logo de arriba, que bueno, Maguida, ¿de dónde viene Maguida? La palabra Maguida sí que es un poco raro. Hay una zona que a mí me gusta mucho en la cordillera, que es la cordillera de los Andes en Sudamérica, porque es espectacular, impresionante, es una de las zonas más vírgenes así del mundo, digamos, donde casi la huella del hombre, bueno, de las personas no se nota, y uno de los pueblos originarios de esa zona, de la Patagonia, sobre todo argentina y chilena, son los mapuches, y en mapuche la palabra Maguida quiere decir así algo como, no tiene una palabra en español 100% equivalente, pero viene siendo así como una zona de montañas con bosques, digamos. Y bueno, el logo viene representando un poco ese cuadrado verde que vemos ahí, el plano, que es el elemento, ¿no?, el plano, el mapa,
que es el elemento que usamos para representar sobre papel lo que es la tierra, las montañas. Es una herramienta para nosotros los guías indispensable, un mapa y un poco esas letras así que no son perfectas. Al final en la naturaleza las formas perfectas casi no existen, entonces, bueno, la M y la W que parecen ahí unas montañitas, y después la versión 2.0 un poquito mejorada, que incluye ahí la brújula y un par de piolets, también para darle un toque más de montaña. Los pilares, ¿cuáles son nuestros pilares? O sea, una bonita foto del Monte Pindo aquí en Galicia, que es, bueno, así representa un poco la historia del nacimiento de toda Galicia, ese origen volcánico, y me pareció adecuada. Ahí dice que una buena base es fundamental, parece algo muy obvio, pero si no tenemos unos buenos pilares, una base firme sobre lo que construir, todo lo que hagamos después corre el riesgo, ¿no?, de tambalearse un poco. En este caso, nuestros pilares pues son sobre todo y en primer lugar la seguridad. Seguridad es igual a tranquilidad, dice ahí, porque todas estas actividades tienen un riesgo. Cada persona que venga a realizar una actividad tiene que ser consciente de esos riesgos y nosotros se los transmitimos, pero tenemos también que transmitir una seguridad y gestionar esos riesgos de los que hablaba antes para que la persona esté tranquila, que pueda disfrutar de la montaña y de la naturaleza sin preocuparse de nada más. Eso es indispensable. Sin la seguridad, ninguno de los otros es posible. No puedes ofrecer calidad sin seguridad. Calidad, clientes contentos y sobre todo lo que queremos ofrecer son experiencias. Experiencias que no se olviden. Al final nosotros no vendemos algo tangible. Entonces, una de las cosas más bonitas de esta profesión es poder darle a alguien una experiencia de la que se acuerde siempre. Poder llevar a alguien a un sitio, a un medio natural y ver esas caras que pone la gente. A mí me encanta. Si hay algo que me gusta tanto como ir a la montaña, es llevar a alguien a la montaña y ver esas caras de felicidad, de sorpresa que pone al llegar a un sitio espectacular, ¿no?, y quedarse asombrado. Pues eso es súper satisfactorio y es una de las cosas que queremos ofrecer. Después, sostenibilidad. Obviamente es igual a futuro. ¿Por qué? Porque todas las personas que vivimos del medio natural creo que somos las primeras que tenemos que preocuparnos en cuidarlo, en preservarlo. El que se dedica a la ganadería, a la pesca, al guiado en montaña, cualquier cosa que esté relacionada con el medio natural, creo que es súper importante cuidarlo, porque si no, en el futuro no va a haber nada. Y al final es una cadena y si masificamos, hay que buscar el equilibrio. Pongo ahí, busca el equilibrio, porque hay que buscar el equilibrio entre acercar el medio natural a las personas, pero sin llegar a masificarlo tanto como para destruirlo. Entonces, es una línea que hay que saber mantener. A mí no me gusta llevar un autobús de 50 personas a una zona natural un día y otro, no, porque si no acabas arruinándolo. Entonces, intentamos acercar ese medio natural, pero en grupos reducidos, intentando reducir el impacto que generamos. Ya solo una sola persona caminando por el medio natural ya genera un impacto. Pero bueno, también los animales transitando por el medio natural generan impacto. Entonces, hay que buscar ese equilibrio. Y después el aprendizaje. Aprendizaje es igual a mejora, aprender constantemente, formarnos para poder transmitir todo lo que tiene para ofrecernos la naturaleza de una manera cercana, además. O sea, a mí no me vale de nada llevar a gente al medio natural y soltarles 1 millón de nombres científicos de plantas, de bichos y tal, y que no se entere de nada. A mí lo que me gusta es que las actividades no sean simplemente ir de un punto a otro, sino que se aprenda también algo en ellas. Y para aprender hay que saber comunicarlo de forma cercana también. Después, analizar, aprender y analizar de lo bueno y de lo malo. De lo malo se aprende mucho y de lo bueno también, ¿no? ¿Por qué funciona lo que hago? ¿Cuál es el motivo de que funcione? ¿No? ¿Y por qué no funciona esto otro que estoy probando? A lo mejor, pues hay que analizar todo eso para aprender y después saber transmitirlo. Transmitir esa pasión que tenemos por la naturaleza y por los deportes de montaña a la gente. Y esa es la manera, digamos, de crecer. Esto está muy relacionado con nuestra filosofía de empresa, digamos. Vale. Digo ahí que tus valores definen lo que eres.
y nunca la sabiduría dice una cosa y la naturaleza otra. Esa es una frase de Juvenal, un escritor romano del siglo I, muy acertada, en mi opinión. Primero somos amantes de la naturaleza, ¿vale? Y de todo lo relacionado con ella, y después somos guías. Pero antes que nada nos metimos en esta profesión. Obviamente alguien que se mete a hacer guía de montaña no lo hace por dinero, porque si no vas mal. Entonces lo hacemos primero porque nos apasiona y porque queremos compartir y acercar eso a todo el mundo. Después hablamos de buscar el equilibrio y el aprendizaje. De nuevo, en nuestras actividades queremos acercar, pues eso, la flora, la fauna, ¿vale? Que no sea simplemente, pues salimos del punto A y hay que llegar al punto B, o trepamos esta pared o bajamos este barranco sin más, sino que intentamos que tengan un valor didáctico también, ¿vale? Que la gente que venga se lleve un aprendizaje, que no sea solo mezclar un poco la diversión, el deporte y el aprendizaje, es lo que buscamos, que sean actividades completas en ese sentido. ¿Por qué? Porque si acercamos también por esos medios, el medio natural, a la gente, también transmitimos la importancia de conservarlo, de cuidarlo. Entonces es una forma de dar sentido a eso en todas las edades, digamos, desde la gente más joven hasta los adultos. Siempre es una forma genial de empezar pues con la gente joven, esos primeros contactos con la naturaleza, pues ir al monte, ir a una fraga, llevarlos, ¿no? Y que vean todo, por ejemplo, todo lo que aprenden en el instituto, en colegios, en una clase de biología, etcétera, sacarlos un poco del aula y que puedan tocarlo, que puedan tocar, que puedan oler, que puedan ver la flora, la fauna con sus propios ojos, que se lo pasen bien disfrutando. Eso es una manera genial de hacer que la gente joven pues empiece a tener conciencia de ese tipo de cosas. A ver, aún no nos vamos. Hablamos de emprender y de la gran pregunta, que si es fácil emprender. Bueno, a ver. Obviamente no es fácil. Cualquiera de los que estáis aquí de ponentes sabéis que emprender no es en absoluto fácil y que voy a empezar hablando de los riesgos. Todas las decisiones que tomes son tus riesgos, los asumes al 100% tú, pero por otro lado tienes una enorme satisfacción personal de sacar un proyecto, una idea, un proyecto que tenías en mente. Cuando sale a la luz y ves que empieza a rodar y que empieza a funcionar, es una satisfacción indescriptible, seguro que lo sabéis bien. Cuando empieza a dar sus frutos hay que tener mucha paciencia, porque los resultados no vienen inmediatamente, eso está claro, y hay que tener mucha paciencia, porque a veces ¿no? tenemos épocas más bajas que decimos esto no está funcionando, no veo beneficios, ¿no? ¿Qué está pasando? ¿No? Y al final simplemente es que hay que esperar, porque bueno, yo suelo decir que la suerte no existe, ¿no? Sino que lo que existe es el trabajo duro, la perseverancia, la constancia, y que tarde o temprano todo ese trabajo va a dar sus frutos. Lo que pasa es que estamos muy acostumbrados a veces a quererlo todo ya, ¿no? Y la sociedad es lo que nos suele imponer hoy en día, pues todo ya, todo rápido, todo ahora, y en cambio la naturaleza lo que nos transmite es esa calma de decir, oye, hay que ir más relajado, hay que ir más tranquilo, hay que esperar, y los resultados llegan. Después tus decisiones, todo lo que hagas en tu emprendimiento, todo son tus decisiones y tus normas, es decir, hago lo que yo quiero, entre comillas, ¿no? Pues es mi proyecto, es mi idea, es mi hijo o mi hija, y yo hago con él lo que a mí me dé la gana. Y después el conocimiento. Algo que tiene emprender es que te otorga un montón de conocimiento. Por lo menos en mi caso, yo desde que me hice Maguida, empecé a emprender, aprendí un montón de cosas, de todo, desde aspecto legal, de papeleo, de burocracia, ¿no?
hasta pues temas de informática, temas redes sociales, páginas web, WordPress, algo que no me imaginaba ni de lejos que iba a estar metido en esos temas, pues aprendí muchísimo. También hay que tener esas ganas de aprender, obviamente, de asistir a cursos, de asistir a seminarios, de juntarte con gente que tenga mucha más experiencia empresarial que tú. Todo eso es súper bonito, además, porque pasa el tiempo y dices, madre mía, en este último año, en estos últimos 2 años, 3, 4, los que seas, aprendí un montón de cosas, me junté con gente que tiene muchísima más experiencia y eso es algo que te nutre muchísimo. Y después, beneficios y desarrollo que tiene nuestras actividades ahí, para las zonas del rural, digamos. Lo primero, económicos, obviamente. Si a mí me va bien, a ti te va bien. ¿Por qué? Porque si a mí me va bien y yo puedo llevar gente al rural, pues el paisano o la paisana que tenga ahí un alojamiento, un albergue, un restaurante, etcétera, le va a ir bien. Le va a ir bien y al final es todo un engranaje, una cadena, porque si a él le va bien, también al que le compra la carne o le compra las verduras o tal, le va bien. Entonces, al final es como una cadena. El supermercado que hay en el pueblo, pues también le va bien. Que venga gente al rural siempre es como un engranaje económico para todos, para mí como guía, para mí como persona que lleva grupos y para la gente que tiene allí sus negocios. También es algo que ayuda, digamos, a proliferar, ¿no? Da una razón de quedarte ahí en el rural. O sea, si hay una fuente económica, te quedas. Si no hay nada, la gente tiende a marcharse, que es uno de los problemas que tenemos en Galicia, ¿no? El abandono de las zonas rurales. Después, beneficio cultural. Me pasa a menudo que voy a zonas, a pueblos de montaña, pueblos alejados, pueblos que a veces tienen 5 o 10 habitantes, 1 incluso, o sea, que solo vive una persona ahí todo el año, y charlo con ellos, me encanta hablar con ellos, y descubro historias y cosas realmente impresionantes, increíbles, súper interesantes, que no están plasmadas en ningún lugar, que no están en un cartel, que no están en un libro, que no están en internet, no están en ninguna parte. ¿Están dónde? En ellos mismos. Entonces, si tú no cuentas eso, cuando esas personas no estén, la historia se pierde. Si no queda reflejada en algún sitio, la historia se termina perdiendo. Entonces, una cosa muy bonita para mí es hablar con la gente, descubrir esas historias y poder contar esas historias. A los grupos, a las personas que vienen conmigo, poder darles esas historias interesantes que a mí me han transmitido, seguir repartiéndolas por ahí es una forma de que la cultura no se pierda. Después, natural, valor natural. El medio natural se revaloriza, entonces le damos mayor importancia. Si hay una zona, en Galicia casi cualquier pueblo tiene algo de encanto natural, digamos, aunque sea pues eso, un pequeño. A lo mejor yo hago un pequeño paseo por el río todos los días y para mí es simplemente salir a pasear y viene alguien de fuera y dice, oye, qué bonito esto, ¿no? ¿Por qué no lo...? Y nadie piensa en darle ese valor, nadie piensa en pues, hacer una pequeña ruta por allí, ¿no? Buscar lo que hay en el entorno para revalorizar, digamos, ese pequeño pueblo, esa pequeña zona rural, que a nosotros a veces, como lo tengo al lado de casa, ¿no? Es lo típico, lo tengo al lado de casa, salgo a pasear por ahí, pues es lo que veo todos los días. Pero para otras personas, a lo mejor, o gente que viene de las ciudades sobre todo, pues es algo que no tienen y que disfrutan mucho. Es una forma de ponerlo en valor y también, si lo ponemos en valor, lo empezamos a cuidar más, ¿vale? Porque si yo voy a una zona y está llena de basura, llena de residuos, etcétera, ¿quién va a querer ir ahí? Nadie. En cambio, si sé que eso puede traer personas a las zonas rurales, empiezo a cuidarlo más, empiezo a darle mayor importancia. Y después, valor social. Las zonas rurales aparecen en los mapas, que muchas veces están olvidadas. Y están olvidadas también las necesidades y los reclamos que puedan tener. Pues si tengo problemas de transporte, si tengo problemas de gestión de los residuos, faltan contenedores, faltan tal, todo eso, ¿quién lo escucha? Pues muchas veces nadie. En cambio, si empezamos a ver
los valores que tienen esas zonas, pues también la gente de ahí, los vecinos, la gente que vive ahí, empieza a ser un poco más escuchada, digamos. O eso, bueno, es mi opinión por lo menos. Como digo, todo está conectado, todo es una cadena y al final nos vamos ayudando unos a otros. Entonces, es muy beneficioso llevar gente a las zonas rurales y revalorizar, poner en valor todo eso, todo lo que tienen que ofrecer, que es mucho. Las ciudades, bueno, están bien para ciertas cosas, ¿no? Pero la calma y el valor natural de esos pequeños pueblitos, pues eso no tiene valor, digamos. Y como os digo, hay zonas, en Galicia pasa mucho, hay zonas rurales, yo me he topado de todo en Courel, en la zona de Ancares, Lugo, tal, que solo vive 1, 2, 5 personas todo el año, los inviernos son duros, entonces, bueno, las carreteras están fatal, no están casi ni asfaltadas, no hay contenedores, etcétera. En cambio, si empezamos a poner eso en valor, un poco como hacen en otras zonas, como todos vemos las publicidades estas de Andalucía, no sé qué, tal, ¿no? Canarias, bueno, pues eso sale en la tele, ¿no? En cambio, en Galicia, bueno, sí, el Camino de Santiago, ¿no? Pero hay mucho más que eso y creo que va siendo hora ya de empezar a darle visibilidad y de cuidarlo también, no solo que lo vea la gente, sino también que lo valore, que eso es trabajo también nuestro, pues poner un poco en valor, contar esas historias, contar la importancia de toda la flora, la fauna que tenemos en Galicia, que realmente es muy sorprendente la cantidad de especies de anfibios, mamíferos, de aves que tenemos. Bueno, tenemos unos bosques y fragas espectaculares repartidos por toda Galicia y está, bueno, creo que va siendo hora de cuidar un poquito más todo. Tema de incendios y tal, ya sabemos que hacen mucho daño aquí en Galicia y es una lástima que no intentemos todos hacer un poquillo de fuerza para conservarlos. Ahora se está luchando mucho también contra el tema de parques eólicos, macroparques y tal. Se está haciendo mucha fuerza para impedir que se hagan en zonas como Trevinca, como Courel, etcétera, porque al final, como os digo, es todo buscar ese pequeño equilibrio. Obviamente todos necesitamos de electricidad, todos necesitamos papel, todos necesitamos ese tipo de cosas, pero también hay que buscar un poco el equilibrio, porque si eso se acaba, ¿qué nos queda, no? Al final. Entonces, bueno, a ver, todavía no quería pasar. Bueno, ahí vamos a dejarme. Vale, como os decía, todo eso es lo que nosotros intentamos desde Maguida, pues poner nuestro granito de arena y trabajar también, bueno, no es enseñanza arreglada, digamos, pero sí que nos gusta poner un poco en valor y transmitir nuestros conocimientos, que por eso también estamos en constante formación, digamos, porque nos gusta darle ese valor extra a nuestras actividades. Y queremos empezar con nuevos proyectos para el año que viene, también proyectos ligados a la enseñanza, empezar a trabajar con centros educativos, de aquí también de la zona, y repartidos por toda Galicia. Nos encantaría, estamos trabajando en ello, pues para poder, como os decía, esos temas de biología, esos temas de centros educativos, poder llevarlos al terreno, porque al final lo que aprendes sobre el terreno casi no se olvida, digamos, porque una clase, bueno, se puede hacer muy dinámica y hay formadores excelentes que dan clase, pero ya si encima eso lo trasladas al medio natural y lo trasladas a algo que se pueda sentir, que se pueda tocar, pues es algo que la gente suele recordar durante mucho tiempo. Después, si encima le das un toque de diversión, ¿no? Un toque pues eso, de actividades como la escalada, como el descenso de barrancos, tal, que tienen cierta adrenalina, que tienen, bueno, muchas sensaciones, pues ya es un pack completo, digamos, que permiten a la gente llevarse una experiencia genial y a los más jóvenes pues llevarse también esos conocimientos que no están sobre el papel o sobre una pantalla, sino que pueden
verlos con sus propios ojos, y también a nivel profesorado, a nivel formativo, creo que es genial sacar a través de... Vale, hay gente que a lo mejor, hay centros que a lo mejor les cuesta mucho hacer ese tipo de actividades o sacar a los chavales y a los niños y niñas de las aulas por un motivo o por otro, porque no tienen medios, porque no tienen material, porque es responsabilidad, etcétera. Entonces, por nuestra parte, también poder decirles, plantearles un plan de actividades y decirles, toma, ya te doy todo hecho, tenemos todos los seguros, todo lo que hay que tener para poder realizar unas salidas didácticas a la naturaleza, a la montaña, pues es un punto muy favorable desde mi punto de vista para un centro educativo, dárselo ya todo bien mascado y seguir pues con esa labor de acercar el medio natural a todo el mundo por igual y que sea entendible sobre todo, ya os digo, que no sea algo, que sea algo para todo el público, digamos, no que sea algo de, pues eso, de extremadamente complicado, nombres científicos, tal, o pues nuestros cursos y formaciones son adaptados a todo el mundo, que lo pueda entender tú, que lo pueda entender yo, y esa es la manera, creo que se está llevando ahora de educar y de transmitir, viene del mundo del outdoor learning, digamos, que es algo que en otros países de Europa está muy en auge también, pues es una manera distinta, digamos, de transmitir y de enseñar, mucho más didáctica, y creo que es la mejor forma de acercar todo esto a la gente, más allá de una clase aburrida, ¿no? Pero como os digo, hay grandísimos formadores por ahí, pero bueno, esta es una forma que está más que probada, digamos. O sea, ya hay muchísimos países que han probado estos métodos de acercamiento del medio natural para todo tipo de temas, temas de estudios, temas laborales, inserción en el mundo laboral, etcétera. Viene de hace muchos años y está más que probado que funciona, y están las estadísticas y los estudios de una mejora enorme de inserción en temas laborales y en mejora en los estudios a nivel instituto, a nivel colegios. Entonces es algo que también queremos nosotros absorber de esos otros países, ¿no? Al final hay que copiar a los mejores, como se dice, ¿no? Y a lo mejor no somos pues Pirineos o Dolomitas o tal, pero tenemos mucho que ofrecer aquí en Galicia y hay que copiar a los mejores. Entonces creo que eso es súper importante. Y bueno, muchas gracias a todos, gracias totales, y podéis ver nuestros contactos y nada, agradecer de nuevo a todos los que me han invitado aquí a participar a esta ponencia, y también un poquito de publicidad y a nuestro sponsor, que es el que nos equipa en montaña en nuestras salidas, así que muchas gracias a todos. Bueno, eu vexo que Xavi xa vai directamente, pero vamos a facer o descanso do café de 10 minutos, que xa vexo que está moi emocionado para participar. Vas forte, ben forte, entón. Despois teremos a Fica e Xebreza e teremos tamén a Pazón Zuxao. Entón, ahora vamos a facer 10 minutiños para tomar un cafeciño, tamén cunhas emprendedoras que están a empezar agora e que tamén hai que apoiar, e vamos a tomar ese aperitivo, 10 minutos, e despois xa vos chamo para seguir. Grazas. Moi ben, Xavi. Ves fuerte, ves?
Hola. Por favor, ide collendo asento. ¿Sí? Por favor, ide collendo asento. No, no hace falta. Tienes que... El mando hacia la tele, ¿vale? ¿Pero mando para qué? Para después cuando empieces. Derecha, izquierda. Derecha, para adelante. Izquierda, para atrás. Una vez, es muy fácil. ¿Sí? Moitas grazas a todos e a todas. Continuamos. En este caso, vamos a falar con Xavi Paz e vanos a contar un pouco en que consiste Finca El Xebreza. Benvido. Bueno, pois boas tardes. En primeiro lugar, gracias ao Concello e a todos os participantes por estar aquí e por acordarse de min. Bueno, eu son Xavi Paz, son gandeiro, son de Villalba, de Lugo. Teño unha finca alquilada de 1200 hectáreas e dedícome á produción cárnica de vacas e de cabalos. Un pouco, vou empezar desde o principio, a miña infancia un pouco foi ligada máis, non foi hacia a ganadería, porque nin meus pais nin meus avós se dedicaban a este sector, pero, bueno, a mí sempre foi unha cousa que me gustou. Eu, con 3 anos, empecé a montar a cabalo, era o único deporte que me gustaba, e, bueno, sempre me foron apoiando, eu dedicábame á competición, como vedes aquí, empecé moi novillo, e, bueno, pouco a pouco fun progresando, cheguei a competir a nivel nacional, internacional incluso, algunha vez, e, bueno, cando ganei o campeonato gallego, cando tiña os 18 anos, eu empecé a estudar unha carreira, Administración e Dirección de Empresas, porque, como decíades antes, os pais sempre dicen estudade, estudade, e, bueno, estudei a carreira, acabei o primeiro cuatrimestre, non me gustaba moito, eu ben vía que non estaba moi contento, e coincideu que me morreu o cabalo que tiña para competir. Entonces, parei de competir, deixei a carreira, e ao mesmo tempo surxeu un traballo en Alemania para competir e entrenar cabalos en competición. Fun para lá, estando ali, foi cando surxeu o tema da finca, ofreceronlle a meu pai, entonces eu, bueno, gustoume a idea, a mí sempre me gustaron moitos animales, e vim para aquí, empecei, ao mesmo tempo que poñía a andar o proxecto, estudiei en Fonteboa, que foi onde conocín a Abelino, un ciclo superior de ganadería e asistencia en sanidade animal, e, bueno, pouco a pouco fun progresando, hasta... Bueno, aquí ainda sigo soltando. E aquí tamén. Bueno, as primeiras vacas que comprei cando empecé foron as vacas de raza Saler. Bueno, principalmente comprei os cabalos que estaban na finca cando a aluguei. Despois comprei vacas de raza Saler, que son unhas vacas francesas, de origen francés, que están relacionadas... Bueno, teñen dous aspectos, o aspecto leiteiro e o aspecto cárnico. En Francia, varias explotacións dedican esta raza
facer queixos, porque é unhas vacas que dan moita grasa e moita proteína no leite. E pois hai outro ámbito que é o cárnico, que é máis hacia o que me estou eu enfocando. Bueno, primeiro trouxen as vacas, empecé pouco a pouco, de poucas, depois fun ampliando, hoxe teño 150, están na parte baixa da finca, que son 200 hectáreas, que é a zona máis ben de pastizal, a mellor zona. Despois vía que na parte de arriba estaba desaproveitada, porque os cabalos tiñan un problema, que era o lobo. Eu pertenezco á Serra do Xistral, e ali hai moito cánido. Bueno, vía que se podía aproveitar de outra maneira, e dixen, pois, vou meter máis vacas. E que raza meto? Por diversificar un pouco, e metí unha raza autóctona, que é a raza cachena, que aí están, e aparecen, gracias, Mónica. Empecé con 100, claro, primeiro tiña unha produción pequena, porque recriaba todas as novillas e eso, e pouco a pouco fun ampliando, e tiño 150, e claro, primeiro daba sacao ben os becerros a particulares, a conocidos e tal, vendíalle medio canal, un canal enteiro, pero agora que tiño bastante produción, apareceu o problema de que faigo con todo isto. Entón, agora estou desarrollando unha marca de carne para poder venderlle a persoas de cidade que non poden meter medio canal nun congelador. Vendo lotes de 25 kilos, vendo hamburguesas, faigo un pouco, bueno, máis cómodo para todos. Esta raza é unha raza autóctona, moi dura, escollina porque a salera é unha raza un pouco máis blanda, está na parte baixa onde hai máis pasto, esta está máis na zona de monte, comparten cos cabalos terreno. Non sei se ten aí, Mónica, un vídeo para poñer. Esas son as vacas salers, que teño na parte un pouco millor. Os cabalos están máis na zona de monte, pero bueno, vou alternando porque cada especie come das súas ervas e do que las van necesitando para ter un pouco o monte máis aproveitado. Esa serra que vemos por detrás é a Serra do Xistral, é a zona de Muras. A finca maioritariamente pertenece a Villalba, pero tamén, claro, a ser tanta extensión, tamén pertenece ao Concello de Muras e ao Concello de Xermade. Iso é un pouco, agora ves aí ao fondo, o que pasa que moi ben que a niebla non se ven, pero aí ao fondo ven son os pastizales que aí abaixo é onde están as vacas salers. Aí abaixo. Aí, eses pastizales que se ven por aí abaixo, pertenecen á parte baixa. Hai moita diferencia, abaixo estamos sobre 600 metros, aquí arriba sobre 1200, que por iso foi un pouco a elección tamén do cambio de raza para diversificar e para que se adaptara mellor ao medio. Eses son os cabalos. Teño 250 cabalos, a maioría de pura raza gallega, e vendo para a vida bastante, para concursos morfolóxicos, para a monta, pero, bueno, xa a produción non é moi grande, ainda que haxa moitos animales, estou sacando sobre 70 ou 80 exemplares na más de cría, porque o resto, bueno, son estragos do lobo. Esa é a Serra do Xistral, tamén pertenece á zona de Muras que vos decía antes. E os cabalos estes de pura raza galega son uns cabalos que se adaptan moi ben ao medio, son uns cabalos moi rústicos, non é unha raza de produción cárnica estupenda, pero bueno, dan unha rentabilidade bastante boa, porque comen o que outras razas de cabalos non comerían. E bueno, ese é un pouco o vídeo da parte alta da finca.
da raza Saler, porque escollín a raza Saler? Porque cando empecé iba a estar eu solo, ali traballando, ás veces vem a axudar unha persona cando é época de moito apuro e iso, pero bueno, normalmente estou eu solo. Entonces, claro, a raza Saler ten 4 características moi importantes. Unha, que son mansas, cambio eu solas, chego co coche, pito, lles chamoas, veñen, cambio eu de finca, as fincas están todas unidas, divididas con pasos canadienses, entón tamén é unha maneira cómoda a min para traballar. É unha raza que paren ben as vacas todas, a maioría non podo ter un desperfecto o ano nos partos, iso tamén é unha cousa moi importante, porque senón con tantos animales eu tiña que pasar ali os días e as noites todos. Entón, claro, primeiro as vacas viñeron de novillas, viñan preñadas de toro Saler algunhas e outras non, porque é o que aconsellan os criadores da propia raza, os que conocen a raza de Francia, para que pairan ben as primeiras veces e non se forcen. E agora, que xa son de terceiro parto, teño as cruzadas con charolés, que fan un produto moi bon, que se está exportando para o barco, para Irak e para Marruecos e así. Son becerros que se fan con canales moi grandes aos 15 meses e son os canales que queren os consumidores de outros países. Aquí en Galicia a raza non está contemplada dentro da IXP de ternera gallega, por iso non podo sacar a produción aquí, porque me pagan un precio inferior, e aínda que a calidad seña igual ou superior, non teño ese plus que outros gandeiros con outras razas teñen. Seguíavos dicindo as características da raza, que paren ben. Outra cousa, das 150 vacas que teño sobre 145 partos ao ano. É unha vaca moi fiable á hora de que na máis paren preña. Non é unha vaca que necesite moito cuidado, é unha vaca rústica, non é tan rústica como a cachena, pero bueno, tamén ao final non son os mesmos canales, nin de cachena, hai moita diferencia. E da raza cachena, o que vos contaba, para min é a mellor carne que provei, e agora é o que estou vendendo a restaurantes, bueno, que estou empezando a vender, que de momento está todo... Estou poñendo unha páxina web con venta online para que poidan chegar xente de todos os sitios e eu poderlle enviar produto que les demanden e eu teña. Traballo un pouco sobre pedido, porque claro, é diferente ao que dicías tú dos zocos. Tú tes os zocos e nos vendes poden estar ali, pero eu se teño un becerro e teño un becerro morto, teño que dar salida, porque eu vendo a maioría da carne fresca. Entón, é un pouco o proxecto que teño en mente. O tema dos cabalos, estou vendendo unha sala de despiece de Asturias, que se dedica, trituran a carne e fan potitos para bebés, que se vende moito en Italia e en Holanda, porque é unha carne con pouca grasa, é moi saludable. E, esa é un pouco a miña vida. Desmóntame aquí o... Bueno, e agora Noelia e Javier Sampaio, de Pazo de Anzuxao. Pois eu chisme, despois cando poñamos o vídeo, facemos o cambio. Están a ver que engaña hoxe, que non fai mellor. Hai aquí unha competición. Está complicado, despois. Bueno, explico vos que aquí atrás o protocolo de desinfección dos micros e todas estas cousas, por eso co COVID todo vai un pouquiño a esa velocidade COVID que conseguimos. Sí. Colle eso si queres decir algo. Sí. Vai, remanga.
se desfixo o tele. Sí? Sí. Aprobado. Boas tardes. Antes de nada, Noelia e Javier, queremos dar as gracias ao Concello, á empresa organizadora, aos asistentes todos e a xente que está vía streaming vendo estas conferencias. Pois nada, vamos a empezar. Pon a foto do Pazo a outra, a vella, que é por onde vamos a empezar. Pero teño contado. Dase con moita forza. É un toque só. Vamos a... Espera, vou a dar para atrás. Aí, ahora dalle a dereita primeiro. Unha vez só. No, me quedé. Me olvidé. Veña. Vale, dalle a seguinte. Bueno, pois o que quero é que vexades que hai dunha compra dun Pazo a isto que saleu. Nesto hai unha historia, como tedes todas, pero aparte hai moitísimo traballo, moitas horas de traballo e moitísimo sacrificio e horas sin dormir, sobre todo pola persona fundadora que é a miña nai. Falo dela e sempre me emociono, inda que teño 50 anos, inda me emociono porque eu sei realmente o traballo que pasou para chegar a estes queixos. Todos os outros estamos ali, pero sin nós tampouco non saldrían. Pero o mérito todo teno ela, porque desde eso foi cando realmente se empezou. A historia, isto empezou no ano 68, cando meu abuelo comprou o Pazo, el dedicábase a comprar e a vender fincas. Cando comprou o Pazo, tuvo un pequeno problema de que non houve a quen venderlo, e túvose que quedar con el. Daí xa montou unha explotación de vacas. Isto era o ano 68, no 69, casouse miña nai. Cando iba para aí non sabía o que lle esperaba. A explotación de vacas iba regular, porque daquelas había moita problemática ca recollida de leite. O leite, ao mellor, non viña ao camión, había que tirar co leite. E claro, miña nai viña con outras ideas e dixo, pero vamos a ver unha cousa, como vamos tirar co leite? Porque isto, sabendo a situación que estamos, porque a situación era complicada, porque o Pazo, é dicir, non se deu vendido, había unha hipoteca encima del, había que pagalo, había que buscarlle cartos onde fora. Dixo, por que non producimos este leite que se tira e facemos queixos? Pois aí foi onde empezaron. Empezaron a facer o queixo con leite crudo, pero claro, o leite crudo ten moitísimos problemas. Veu un profesional que sabía facer queixos, pero seguíanse tirando moito, seguíanos indo mal. No ano 78 xa empezou a cambiar a normativa sanitaria, xa empezaron a dicir que tiñamos que pasteurizar o leite, e compramos un pasteurizador. O pasteurizador, eu xa... Pasa, Noelia. O pasteurizador é ese que está aí, o que está de lado era eu. Eu tampouco sabía o que se me viña encima, eu andaba demanando por ali, os estudios tampouco era unha cousa que me chiflaba moito, pero bueno, puxemos o pasteurizador, empezamos a pasteurizar, a cousa seguía indo mal. Os queixos non iban ben, nós íbamos vendendo e todo eso, bueno, fomos salindo. No ano 91 veu a normativa europea polo tema do sello de salubridade. Estábamos mal tamén. E seguimos, cambiamos o pasteurizador, porque ese pasteurizador era un pasteurizador que se facía aquí nunha empresa de Vigo, pero non pasteurizaba ben. E claro, cambiaron os límites de coliformes, cambiaron unha serie de cousas que non dábamos chegado a eles. Nós éramos unha empresa na que estaba a miña nai, estaba eu, viñeron os de Sanidade, eralle moi fácil. Dice, mira, aquí hai que cerrar. Cerramos, botamos 2 anos cerrados, mandábamos o leite para outra empresa, facíamos os queixos e intentábamos vendelos mal como podíamos aquí. Pero nós estábamos cerrados, estábamos vendendo co noso registro sanitario. Veu Sanidade, plaz. A cousa non dábamos levantado cabeza. Dalí a 2 anos, cambiamos o pasteurizador, metemos un socio que fora mellor, ou mellor, non sei, cerrar ou non digo cousas peores, porque naquela idea pasábanseme pola cabeza, pero non as digo. Pero, bueno, puxo uns cartos e collemos e metemos un pasteurizador novo e unha desnatadora. Pero este home, ao final, quería botar a meu irmão, quería botar a outra persona, e eu estábamos entre a espada e a parede. Pero aí saleu miña nai e dixo, nada de nada, aquí fuera, botou no fora, dixo, xa veremos como lle pagamos ao tipo.
Porque cando un vai mal, vas aos bancos, e non sei se sabedes como é, pero cando vades aos bancos, cando un vai moi mal, é que xa nin te reciben, porque a verdade é que é penoso. Mal como foi, Lucía o outro día dixou que era algo, Lucía da Tafona dixo, pois boteime a Bartolo, ou fíxemo loco. Nós fixémonos o loco, pero dunha maneira que falamos ca xente, cos proveedores todos, para irlle pagando pouco a pouco a todos. Aceptaron todos. A día de hoxe, despois de 30 anos, seguimos traballando ca mesma xente e temos unha confianza naqueles que quedaron contentos e nós quedamos contentos tamén, porque empezamos a... Xa nese medio tempo, xa as vacas xa as fomos deixando pouco a pouco, porque a cousa iba moi mal, non iba ben, Nese momento, no ano 96, 97, cando empezamos a comprar un pouco leite aos ganaderos de arredor, ocorreuse a meu irmão unha venta, porque nós perderamos os clientes todos que había, xa se perderan todos, porque 2 anos cerrados, os queixos mal, iso non tal. Que dixo meu irmão? Temos un coche, facemos uns poucos queixos e vámonos empezar a vender polas aldeas. E dixen, hostia, eu non sei, Pablo, é que eu a min isto non me... con coche, sin uso termo, tal como están os de sanidade con nós, pero ti parece é igual, vamos ir. Empezamos. E queredes saber que desde aí, desde esa furgoneta, dos coches que alquilaba eu para facer as feiras, porque eu fabricaba o mellor de lunes a miércoles, o jueves marchaba para Jaén, facía unha feira de muestras, viñemo lunes, seguía despois fabricando, e así botamos 5 ou 6 anos, e Pablo facendo o seu traballo de reparto, despois veu meu tío, que estaba en Venezuela, dixo, eu poñovos aquí 12.000 euros, compramos unha furgoneta, xuntámonos todos, e vamos a ver se sacamos isto adiante, porque claro, ao final o Pazo foi moitísimo lastre durante todos estes anos, hasta ahora que por fin é noso, de meus irmãos, e saleu todo do traballo, e na máis. Despois vou vos poñer un vídeo no que falo eu, pero falo no vídeo, para que vexades o que decía Juan, que se traballas hai suerte, o do noso traballo, de todas as horas que se facemos, porque nós empezamos ás 5 da mañá, estamos ali hasta as 2 da tarde, depois veñen as furgonetas, estás ali e faz moitísimas horas, e depois vades ver a suerte e iso que hai aí, que foi a partir do 2004, e eu veño co queixo de tilla, que temos moitísimos, pero o queixo de tilla, no 2004, deronnos a distinción de ouro, e a partir de aí foi cando a xente nos empezou a conocer, o que falaba desde boca a boca, empezamos cas furgonetas, a día de hoxe temos 10 furgonetas, nas que estamos repartindo por todo Galicia, e da cal me sinto super orgulloso, e sinto-me orgulloso tamén de ter aquí outra generación que ven detrás miña, que é a miña filla, síntome tan contento e orgulloso como cando empezou miña nai, que estaba empezando eu a fabricar, e ela ali dicíndome, ole, e non sabíamos o que nos quedaba, pero como a hostia foi tan pouco a pouco, pois casi non a sentimos. E facendo esas horas e todo, e bueno, que poñan o vídeo, porque senón eu xa me emociono, e xa te hablo. Bueno, aí hai unhas fotos que eran do ano 91 nas que se ven como estaba antes a fábrica. Iso é realmente o que hai hoxe en día en Pazo de Anzuxao. Pégase aí, ó. Sí. Esa é miña nai.
Bueno, sinto o retraso este. As fotos que me saltei aí eran fotos de... Íbamos a enseñar como estaba a fábrica antes, pero que era unha penuria. Eu prefiero casi que vexades como está agora. Pero, bueno, foron moitos anos de penurias. Eu quero que a xente tamén sepa cal é a parte boa e a parte mala, porque a parte boa é moi dura, pero despois a recompensa é iso que vades ver aí. E eu que lle inculco aquí a Noelia, que o estar aí, que antes pasamos por outras cousas e por nada do mundo queremos volver atrás e por eso estamos aí sempre ao pé do cañón, que a xente que está traballando ali, porque somos 23 personas traballando e sempre estamos con elas desde a primeira á última hora, que non porque o fagan mal, pero bueno, temos que ter o control e saber todas as cousas o que se fai en todo momento. Ah, moi bien. No corazón de Galicia hai un pazo que dá nome a un Colle ti esto. Meto como poida aquí, que non teño nin bolsillo. Así que... Bueno, mira, meto aquí. A ver se vou... Aí mal asunto. Sí. Vale. Este son marca o ritmo cada mañá nas instalacións familiares, onde 18 traballadores, entre os que teñen parentesco de sangue e os que o teñen por apego, comezan o día para levar ao seu destino as súas variedades. Queixo de tetilla, arzúa ulloa, madurado, semigraxo, baixo en sal, señorío de Anfuxao e o requeixo. A xente que está traballando aquí na Anfuxao, pues, está facendo con armonía e iso despois represéntase no produto que ao final estamos elaborando, porque estamos facendo un produto bastante bo. É dicir, non somos o primeiro en dicilo porque estamos convencidos de que estamos facendo un produto bo, pero aparte estamos reconocendo a nivel de premios e a nivel de que a xente pois, repite o noso produto. Javier criouse vendo evolucionar este proceso e aprendendo a melloralo con súa nai. Xa dende pequeno andaba metido entre unhas máquinas que foron cambiando para facilitarlles o traballo. Ele estaba estudiando, pero ao final ele dixía que non quería estudiar. Dixo, se non queres estudiar, vamos, aquí hai que traballar. Entón, eu sí mandei a fabricar. Entón, aí xa empezamos, trouxemos un pasteurizador como Dios manda, que xa pasaba o leite, pasteurizaba en condición. Entón, aí, empezamos a fabricar e a cosa empezou a ir moi ben. O proceso de facer o queixo é un proceso moi sencillo. O que temos que partir é sempre dun boleite. Se temos un boleite, depois o outro vais facendo solo. Os anos que levamos e coa experiencia, pois, olha, sempre hai matices e cousas que se van correxindo para mellorar sempre o produto. Pouco a pouco, e co seu bo facer, Pazo de Anfuxao conseguiu abrirse sitio nun mercado que segue coidando desde o primeiro minuto. Tamén Fina conseguiu ter a súa propia tenda ao lado da casa e facerse con algún dos seus deliciosos e premiados queixos. Vades probar os queixos que se elaboran aquí nas nosas instalacións, tedes o tetilla ou arzúa, E a carón da tenda, nas propias instalacións da queixería, ofrécense a miúdo degustacións e catas comentadas. Nelas Javier exerce de anfitrión
desta Casa do Sabor e revela algún dos segredos dos seus inconfundibles queixos. Unha oportunidade para pasear polos matices, polas texturas, polos aromas dos exquisitos queixos de Pazo de Anzuxao. Este é o queixo Arzúa Ulloa, é un queixo blandiño, temos pezas de 800 gramos, 1 kilo e 3 kilos e medio. É de sabor suave, mantecoso, acompañado con dulce de brillo, con mel, é un queixo para saborear a calquera hora. Este é o semicurado. Non é tan blandiño como o Arzúa Ulloa, pero é moi rico. Pódese comer solo, pódese comer con membrillo, vale para facer recetas de toda clase, hai en redondo e en barra. O sabor é igual, é un queixo moi rico. Para este non temos unha duración mínima ninguna. Recomendamos, sacado de fábrica a partir do 15º día, porque é un queixo que, canto máis durado, máis rico non vai estar. O queixo de tilla é un queixo moi similar ao Arzúa Ulloa, deixámoslo madurar no molde 2 días, porque é importantísimo que nos garde a forma de tilla, como ben se pode ver, pero por dentro ten que ser un queixo mantecoso, suave, e un queixo riquísimo. Isto é un queixo semigraso, faise con leite semidesnatado, e que leva un 30% menos de materia grasa e menos sal, ten moi bo sabor. É un queixo blando, pois é máis recomendable para a xente que ten algún, que ten problema ou que quere guardar un pouco máis sanguíneo. E agora ven o requesón. Isto si é un manjar riquísimo. Pódese comer solo, pódese comer con membrillo. A verdad, cómase como se coma, está buenísimo. Este é o señorido Anzuxao. Igual que o redondo e o barra que vos enseñamos antes, este é un queixo semicurado, é un queixo que aparentemente por fora se ve duro, pero depois por dentro non é tan duro como parece por fora. Vai moi ben con calquera dos nosos viños galegos que temos que denominación de origen. Pazo de Anzuxao, unha familia de queixos con moita historia. Humildes praceres, sinxelamente señoriais. Case medio século de tradición atesoura cada un destes golentosos bocados. Medio século de paixón e oficio para levarche a mesa un dos mellores queixos de Galicia. Pazo de Anzuxao, un queixo coma un pazo. Non sei se mira, creo que non. Bueno, por nada, espero que vos guste. Non sei se me vai... Si, non? É que me dá a sensación que non, que estou falando así como normal, sin micro. Bueno, por nada, espero que vos gustara o vídeo. E nada, eu preséntome como ahora a nova xeración de Pazo de Anzuxao. Que, ojo, é unha responsabilidade bastante grande. E nada, como vedes aí, eu xa desde peque, o sea, estou por ali, correndo un lado para outro, pero estar estou. E nada, como podedes ver, aquí, pois, a parte de andar correteando polos xardíns, cos animales e facendo as de Dios, pois mira, tamén me metía aí na fábrica, collía as míticas bolsas de basura, non? Como eu non tiña mandil, non me valía, porque me quedaba xigante, pois collía unha bolsa de basura, recortaba por riba e polos lados, metía así e alá iba para a fábrica. E pois se me caía algún trozo de queixo, pois mellor que mellor, la verdad. E nada, eu pois tuve en vida de estudante hasta os 18 anos, como a todo rapaz, e nada, depois decidí facer un ciclo de Administración e Finanzas. Por que facer un ciclo de Administración e Finanzas? Pois un pouco axudar na empresa, en temas administrativos, o mítico que se fai pois nunha oficina, ao final. E nada, encantada da vida. E nada, eso, que ao final, aparte de estudar os meus estudos obrigatorios, o que facía tamén era, por exemplo, cando estudaba bacharelato, pois polas tardes estaba traballando na tenda. Ao final, levo desde os 16 anos, pois, traballando en menor medida que agora, pero sí, xa tocando a empresa, basicamente. E nada, pois agora xa traballo de cheo ali. O sea, fago de todo, tanto en produción, como en tenda, como en oficina, como de reparto tamén, que agora tamén estou de reparto, algún día así por la línea, así que se me vede, son eu.
E nada. E despois, ahora mismo, pois, eu son consciente de todo o traballo que houve por diante. Moitísimo. Entonces, eu agora o que quero é potenciar eso, potenciar ese proxecto familiar. Entonces, obviamente, tanto traballo que houve pola súa parte, pois, agora seguir con el. E nada, agora o que vos vou falar un pouco aquí vai ser pois, do futuro que temos un pouco pensado e da visión que me gustaría ter despois dentro dunhos anos e así. Principalmente, pois o que me gustaría seguir pois ca tradición é seguir mantendo esa calidade de produto, porque ao final se unha boa calidade non faz nada, non faz nada. Nada, nós temos un proveedor que recolle o leite de todas as ganderías da zona e nada, despois lévanos o leite ali, analizámolo e está claro que esa materia prima é de calidade e iso é super importante. Nada, eso, estamos moi orgullosas de presentarvos tamén un queixo Tetilla, un queixo Arzúa Ulloa, porque cando nos dan ese sello é que son queixos de calidade. E iso, a verdade, que é de agradecer. Despois tamén cabe destacar que, pois, bueno, así unha anecdotilla, bueno, non é anecdotilla, que ao final é un premio. No 2019 levamos o premio ao mellor queixo madurado de vaca de España, o queixo Tetilla. E a verdade que, dende esas, pois sempre nos chega xente de pois gustaríame probar o queixo do premio e tal. Entón, esos premios ao final son, sabes, o boom. Sales nos periódicos, nas redes, que iso ten moitísimo potencial ao final na empresa, sabes? E nada, pois seguir mantendo, pois intentando que o queixo sea visible para todo o mundo, porque ao final este premio é nacional, entonces tanto nos poden pedir un queixo de Andalucía como de Cataluña, ao final recorre todo España. E tamén nos gustaría seguir pois ampliando esa liña de venta, pero sen quitar tamén esa, como dicirvos, esa venta do rural, que é o que máis que nada nos dedicamos, a venta de casa por casa, por todo Galicia, que tamén está ben, pois, como facemos agora, venta a Estados Unidos, a Suíza, a feiras gourmet, ventas así máis como delicatessen, sabes? Pero está ben tamén manter esa venta de casa por casa, porque ao final é o que nos danos riqueza a empresa. E nada, eso, tamén nos gustaría pois manter esa venta e crecer tamén como un pouco a venta online, porque ao final eso ahora mismo pois é auge, sabes? É o que hai hoxe en día, donde se vende. E nada, agora vou vos tocar un pouco a importancia de emprender no rural. Bueno, aquí como podedes ver, estos son os repartidores. Na seguinte foto, os que estamos na fábrica, que como podedes ver tamén estou aí. E nada, é o que vos dicía antes, a nosa materia prima ven do rural, entón tamén é importante conservar esa calidade do rural, pois, recollendo o leite das ganaderías do entorno, e nada, seguir así, porque ao final é leite de calidade. Temos 18 empregados, a maioría somos mulleres, viven nos pobos, nas aldeas, e ao final, dando traballo a xente do pobo, a xente da aldea, pois tamén fixas a poboación e a riqueza do rural.
E nada, e as mulleres tamén somos un gran pilar aquí na fábrica, e miña abuela é, o sea, a potencia da empresa, despois tamén está a miña tía, e nada, agora estou eu como nova xeración. E nada, e eso, que os nosos clientes tamén son un pilar básico, xa que conectamos moi ben con eles, grazas ao sistema de reparto que temos hoxe en día. Que nada, levamos o produto casa por casa e nada, vamos seguir mantendo esa venta porque a verdade que é o que nos dá riqueza á empresa. E nada, eso, grazas a todo ese traballo que fixo meu pai, miña avoa, pois agora podemos dicir que temos unha empresa que de moito orgullo. E nada. Vou empezar. Gracias. Grazas por a vosa intervención. E agora sí que os vou a pedir que demos a volta ás sillas, porque temos un par de preguntas que sí que nos enviaron a través das redes sociais, unha ten que ver coas redes sociais, para poderos facer un par de preguntas, e tamén se algunha persoa que está presente quere facer algunha pregunta, sería o último punto de hoxe. Moi ben, pois se alguén da sala ten algunha pregunta para calquera dos intervintes de hoxe, por favor, que levante a man para que podamos acercar un micrófono e podades facer a pregunta. Vexo que se explicaron moi ben ou... Sí, unha pregunta lá ao fondo. Marta, por favor. Hola. 1.200 hectáreas en Galicia. Non vin cousa Madre mía. E de quen é esa finca, logo? Xa me parecía. Porque é a cousa máis grande que en esa superficie vin aquí é que debe de serlo. Antes tiña Rumasa, que eu acórdome cando iba a estudiar a Coruña, pola autopista chegando, en Abegondo, tiñan 600 e pico, que agora son da Diputación, pero non conocía ninguna superficie tan grande aquí. Fai uns anos teño un amigo aquí en Piñó, en Vilatuxe, que tamén ten unha finca, pero bueno, estamos falando de 20 ou 30. E apareceron uns señores que viñan tamén de Lugo, buscando unha finca para meter cabras. E buscaban 400 hectáreas. Eu dixenlle que non conocía nada parecido. Pero 1.200, madre mía. Cada canto tempo recorres esa finca? Todas as semanas. E cantas cabezas xuntas en total? Cabalos? Pois xa tes para entretenerte, macho. Os alegro. Algunha pregunta máis? Sí.
Algunha pregunta máis? Sí? Espera que che poñan o micro para que se pode escoitar. Sí. Unha pregunta, para onde producides esas cremas? Onde? No laboratorio? No... Sí. En Carballiño, en Lluvenor, é onde se fabrican. Claro, nós o que facemos son os extractos todos, pois os oleatos, os hidralatos, temos un destilador, os alcoholatos, levamos todo en bombos, Marta leva a leite, entón eles o único que fan é chegan ali, mezclan, baten e envasan, porque claro, nós dar de alta para envasarnos ali, pois a mellor teñamos que meternos nunha inversión de 300.000 euros, con lo cual... Primeiro vamos a mirar e despois se nos vai moi ben, pois ampliamos como do Pazo, non? Invertimos máis, pero primeiro vamos ir con... E de feito temos todos os sellos, podemos vender en toda Europa, pero non queremos. Algunha pregunta máis? Eu teño unha a través da internet, que, bueno, preguntan a Marta e a Chusa como de importante e canto tempo tendes que invertir nas redes sociais para fomentar e facer marca. Mais ou menos, Pois non moito. Cando se te salen alguna cousa ou tal, non sei, unha media de que non podo dicir. Unha media das historias que se che ocurran cada vez. Que chega ali onde a nós... Vamos a saltar, vamos a poner esta música, vamos a facer isto. Entonces, bueno, nos acoplámonos, o que diga Marta, pero bueno, ainda se che ocurren bastantes ideas fantásticas. Pero non é un traballo, o sea, estou facendo calquera cousa, de repente se me ocurre facer algo, non? Pero non é... Para min, personalmente, non é un traballo. Eso de pensar. Despois, sí, de como se edita, ese tipo de cousas, necesito un cursillo, por favor. Non sei se algún dos outros podedes falar un pouco da experiencia, porque esta persoa eu creo que segue a varios e di un pouco que para saber se no emprendemento é moi importante empregar moito tempo para fomentar e para ter clientes a través das redes. Non sei se algún ten algunha experiencia ou se lle vai moi ben. Sí que, por exemplo, Pazo en Xao sí que se ve que todos os días está a publicar cousas, sí que é moi activo. Elena tamén todos os días. Non sei se podes acercar o micro, Elena. Pois eu, como decía antes, empecé un pouco como un xogo, pero agora é un traballo máis. E ao mellor, así, eu dedicolle unha media de 2-3 horas ao día a iso, para ter as redes activas, non? E non é só estar subindo cousas, sino preparando as historias, non? As montaxes que fago. Entón, ao mellor, 3 horas ao día... Algún día dedico todo o día para facer, non? Pero despois, ao mellor, 3 días ou así non fago nada. Pero unha media de 3 horas ao día faime falta para ter as redes activas, non? A hora de que a xente tampouco non se olvide de nós. E para nós, bueno, é moi importante a día de hoxe iso. Igual que as feiras, non? Que as feiras son o 50% das nosas ventas, que agora, por causa do COVID, pois está todo moi parado aínda, a ver se agora empezan a arrancar. Pero a día de hoxe son tan importantes as feiras, o sea, as redes sociais como as feiras. Algunha pregunta máis? Sí, alá fondo. Elena, porque ti esas cousas que pos no Instagram, esas fotografías tan maravillosas dos zocos, nas latas de sardiñas, as uvas e todo, eso falo ti tamén?
sardiñas, aquellas sardiñas, mételle uns toquiños, fai uns tacos plateados, botalle aceite, non sei que, ou cando fixen os pementos de Padrón están fritidos para que despois o sal se lle pegase ben. Bueno, esos experimentos, non? Entonces, encargo meu de todo iso. Pero, claro, eu penso que como é algo así tan persoal, é un pouco difícil, pois, encargarlo a alguén. Solo cando hai unha parte de que ás veces subimos algunha foto que ten moito Photoshop, como de poñerlle focos a maja desnuda, non? O cuadro da maja desnuda, que hai, bueno, é unha montaxe e ten uns focos postos. Entón, eu co Photoshop non son tan experta, o sea, fago un pouquiño, o sea, meto filtros, tal, ou eso, pero cando é así, pois, eso sí que mo fai a moza de meu sobrinho, que é unha experta, tiro de todos os recursos, é así. Pero sí, ao mellor 3 ou 4 publicacións ao ano son así feitas pois con Photoshop, que xa non se pode facer manual, non? E aí sí que eso, pois fai moela. Pero o resto sí, é traballo meu. Pero encántame, o sea, para mí, como decía antes, é unha válvula de escape. Sabes, aí evádome un pouco e venme moi ben. Estamos a falar de máis de 100.000 seguidores en algunha das redes. Para a xente de hoxe en día que vive diso, para, eu que sei, para toda, bueno, a xente nova que vive, que ten unhas contas que ten moitísimos seguidores e así, pero bueno, para nós esos seguidores son moitísimos, para un taller artesán como o noso, vamos, eu nunca pensei chegar a tanto, nin nada. Facemos un sorteo tamén, cada día un de mes, que eso xa foi ao principio de todo, pois un pouco para celebrar pois que nos iba indo ben, que os zocos pois que xa volvían a encaixar, e aí cada día un de mes facemos un sorteo. E iso tamén fai. Como? Estamos aí. Sí, agora facemos 2 porque facemos un no Facebook e outro no Instagram. Porque co Instagram empezamos máis tarde, temos menos seguidores, aínda que temos moitos. E claro, facíamos solo o do Facebook e entonces eles decían, claro, eu non teño conta de Facebook, quero participar, quero non sei que. É certo que a xente xoven agora xa non ten Facebook, xa o Facebook é de vellos. Entón, agora facemos o do Facebook e o do Instagram tamén. Pero, bueno, ben, eso, miña irmán, que é así un pouco máis tal, di, son 2 pares de zocos ao mes, pero ti... Sabes como... Ela todo... non... É unha agarrada. Eu, deixa, hai que sementar, xa verás. Non, nunca, o sea, sempre foi ben, porque con iso chegas a moita xente, despois, pois, desa xente é unha maneira tamén de regalar algo, pero estás recollendo outro fruto, non? É moi ben. Alguna pregunta? Sí? Que proveño dun sector que levou a tacho a crisis do 2007 e 2008, eu quería vos dar a noraboa que demostrades que no rural se pode emprender. Hai xente que conozco hai moitos anos, como Elena e como Javier, que demostran con tesón e con traballo que no rural se pode emprender e ver as novas xeracións que o siguen intentando e con éxito, como estamos vendo, pois é o que temos que facer e darvos de novo a noraboa. E como dixeron as amigas de Mulloa, menos amazon.com e máis rural.com. Alguna pregunta máis? Sí? Juan?
Gracias. Yo tenía una para Inxebreza con el tema, a ver cómo llevabas la convivencia con el lobo y tal, que a veces se critica mucho a los ganaderos y cazadores y tal, pero al final es fácil criticar desde las ciudades, pero muchas veces la gente que realmente cuidó y moldeó el territorio pues son ganaderos, son cabreros, son cazadores incluso. Entonces a veces criticar desde la comodidad de la ciudad es fácil, pero a ver qué tal lo llevabas más en una sierra que tiene bastante presencia de lobo y tal. Pois levar moi ben non. Porque me dá moitas pérdidas ao ano. Pero intentas convivir como podes. Eu ali pertenezco á Red Natura, entonces tamén é unha especie onde hai flores autóctonas e iso non podes facer moito nin cerrar con rede eléctrica para que non entre, porque senón xa estás privando de outros animales tamén. É complicado, moi complicado. Pero hai que ir indo como se pode. Como? Ayuda hai, sí, pero hai un problema, que para que te den la ayuda tienes que encontrar el animal muerto o herido y demostrar que fue el lobo. Y un potro de un mes o 2 meses, en una noche el lobo lo come, el día anterior estaba con la madre y hoy no está. ¿Y qué haces? ¿Dónde lo encuentras? En 1000 hectáreas. Y aunque los tengas un poco más cerrados, lo comen, lo matan, lo comen, queda solo, imagínate, la cabeza o una pierna de delante y te dicen, no, es que a lo mejor pudo morirse y comer los perros silvestres. ¿Y qué les dices tú? Que tienen razón. Sí, en la montaña es muy complicada. Si es en una zona de pastos más bajos, donde está más cerrado, tal, puedes cerrar con red, puedes tal, pero es que allí no dejan actuar. ¿Sí? ¿Alguna pregunta más? Bueno, pues yo quiero darle la palabra a la teniente alcalde, Paz Pérez. ¿Sí? Y que le puedan acercar el micro. Sí, así estáis bien. No, estáis bien así, sí. Bueno, pues nada, llegado a este fin xa desta xornada, chegamos ao ecuador destas xornadas do Plan Talento que se organizaron por primeira vez no Concello de Lalín ao amparo da estrategia Lalín Suma en 21, financiada cos fondos europeos en FEDER. E nada, esta tarde, que decir, pois a verdade é que un recoñecemento pero grandísimo ás persoas participantes que hoxe estivestes aquí, a Noelia, a Javier, a Olga, a Juan, a Chusa e a Marta, a Xavi e a Elena, porque de verdade que as vosas experiencias son super enriquecedoras. A verdade é que nos contastes todos eses detalles que foron difíciles de levar e de levantar un negocio, como nos contábades Javier e Noelia, ese sentimento que nos transmitistes a todos, pero eso é importante, pero quero resaltar tamén ese humor e esa retranca que tanto nos caracteriza os galegos e as galegas, que, bueno, pois que queda máis que manifestado. Nos desde o Concello, pois, queremos agradecervos a todo o equipo que xe participastes nesta tarde, porque desde o momento que vos plantexamos a través de Mónica e Juan, que están facendo un traballo impecable na organización destas xornadas, que les foron, bueno, pois foron a cara e a voz do Concello e os interlocutores nosos con vos. Pois, bueno, Mónica sempre nos transmitía pois ese entusiasmo e esa boa acollida que desde a primeira chamada que vos fixo, pois que sí, para adiante. Entonces, pois, de verdade, para nós era importante, porque se non podemos contar cas vosas experiencias, pois estas xornadas nin serían posibles, nin tendrían ningún obxecto. Vedes que, bueno, pois que se fai un pouquiño longa, é unha tarde que se fixo longa, pero, sin dúbida, se estamos aquí, pois é porque estamos motivadas e nos lo fixeron agradable para estar escoitando. E, por suposto, pois tamén a todas os que vos acercastes a este
hall do Concello de Lalín para facelo de xeito presencial, pero tamén a moitas persoas que nos están escoitando vía streaming e que están seguindo estas xornadas. Quédanos xa unha última xornada deste Plan Talento, que é o próximo día 21, que vai dirixido ás TICs e ás novas tecnoloxías, tamén con referentes locais e con referentes autonómicos, porque sí, quixamos conxugar sempre o potencial local que temos aquí con outras referencias da nosa comarca e da nosa comunidade autónoma, porque o que queremos e o obxectivo destas xornadas é que sexan, que sexades reflexo e espello no que os nosos xóvenes poidan emprender tamén o seu medio de vida. E, bueno, quédame decir que é un refrán moi galego que o que a siga consigue, e despois de escoitarvos a vos queda super axeitado ese refrán. Boas noites para todos e os que vos apetezca, vémonos o próximo xoves aquí.